dar a boa tarde a todos os concelleiros e concelleiras, ao público que nos sigue e aqueles que nos siguen a través da web do propio Concello. O primeiro punto da orden do día é a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foi o día 28 de setembro pasado en ordinaria e 5 de octubre en extraordinaria. Antes de si lle dades o visto bo a orden do día correspondente ao 28 de setembro, decimos unha cousa. Houve un erro, como veredes co orde do día do pleno, que se nos esqueceu meter unha das mocións, neste caso de compromiso por Galicia, do convenio da Ponte de Valdepereira. Creo que se corrixe, evidentemente, irá como punto número 3. Entón, pois o primeiro punto, como decía, é a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foi o día 28 de setembro pasado e o día 5 de octubre. Non sei se tendes algo que... Sí, que conste un cambio de logos, a foi modificada, esa foi correxida, na acta que aparecía mal o sitio da votación no punto 13 e xa foi correxida porque o sitio da votación eran, pero acordarse que votos a favor e que abstencións se aparecían citas. Como xa foi correxida, simplemente mencionado para que non. Moi ben, pois xa se ten en conta ese. Entón entendo que a maiores de todo iso queda aprobada por unanimidade. Ben, entón pasamos ao segundo punto, que é da fin de conta da resolución da alcaldía segundo o expediente que se acha en sesión, e o terceiro punto, que neste caso é a moción de compromiso por Galicia dun convenio para a Ponte de Valdepereira. Neste caso que lea, se vos parece ben, os acordos do señor secretario e despois procedemos ao debate. A Comisión de Servicios Municipais, Medio Rural e Deportes, na súa sesión ordinaria de data de 1 de outubro de 2017, adoptou o seguinte dictamen: moción de compromiso por Galicia ao pleno do Concello de Ribadavia para o ensanche para a implementación da ponte sobre a Ría Ferra en Valdepereira. Acordos: instar ao Goberno Municipal que se estime un convenio de colaboración entre a Consellería de Obras Públicas e a Administrador de Infraestructuras Ferroviarias para a ampliación da ponte de Valdepereira para unha maior fluidez e seguridade tanto do tránsito de vehículos como de viandantes. Segundo, instar ao Goberno Municipal que contemple unha partida económica para o exercicio de 2018 para este proxecto. Tras ver as intervencións dos presentes, sometes a votación ordinaria, obtendo o seguinte resultado: votos a favor de negar de ir en común e compromiso por Galicia, reservándose para o pleno que quede con presidente. Ben, gracias. Manuel, Vale, boas tardes a todos, sobre todo se nos seguimos temáticamente. En primeiro lugar, pois, mostrar a solidaridade dos afectados dos incendios que hubo o Xustero Nico Díaz, que é unha tristura, e bueno, esperemos que as administracións que realmente teñen capacidade que se involucren das familias e cos afectados de todo o sitio. Bueno, respecto á moción, creo que está super ben solicitada, creo que pouco máis hai que engadir. Sabemos que é unha carretera con bastante tránsito e considero que é unha actuación importante para a cidadania. O que é evidente, o que está claro, que se ten que involucrar tanto a Consellería do Territorio como a DIP, que son os que realmente teñen a capacidade económica para levar a cabo as empresas. Nada máis. Gracias. Muy bien, gracias Manuel. Brais, de Común. Sí, gracias. Creo que esta é unha moción que vai a ser unánime. Quero recordar que esta propia demanda se acepta de aquí como robo e como proposta para que se fixera isto mesmo ao comezo da legislatura, polo menos o noso grupo así o fixo, e, por tanto, en coherencia con esa demanda de fai máis de 2 anos, o noso grupo, por suposto, é a favor desta demanda de agora de compromiso por Galicia. A nos parece non xusto, parece non necesario, parece deses investimentos que as administracións superiores, neste caso a Xunta,
sí, sería un investimento razonable, sería un investimento aproveitable para a maioría da sociedade que pasa por ali, un investimento ademais que non só beneficiaría ao Concello e aos vecinos do municipio de Ribadavia, sino a todos os que caminan e transitan por aí, entre eles tamén os de Castelo do Miño, e hai que recordar a infraestructura importante tamén que hai no Concello de Castelo do Miño e que é o seu paso natural, hai que recordar tamén que está nas inmediacións dunha vía de alta capacidade como é a A52 e ademais enlaza unha arteria importante para o noso municipio e para moita parte da vecinanza tamén de San Pablo e de Valdepereira, co cal eu creo que son argumentos máis que necesarios e xustos para que o Concello o seu alcalde traslade ás administracións que teñen a potestade para demandar o que esta moción propón e que se acude anteriormente. Por tanto, non vamos a votar a favor. Así non, moitas gracias. Moi ben. Nós creemos que é unha boa proposta. Creo que calquera persoa que sexa usuaria desta vía, tanto entrar en coche, en autobús ou mesmamente andando, entende que é unha necesidade, fundamentalmente para aquelas persoas que tenden a vivir entre San Pablo e Valdepereira. Si se dá a situación de que hai tráfico en determinados momentos, camiñar por ali é un verdadeiro peligro e que non digamos se pasa un autobús nese momento, non? Eu creo que é unha inversión necesaria e que a Xunta o fai, que o propio Ministerio que debe asumir os custos ten esa capacidade. Creemos que é unha boa proposta e que pode traer moitos beneficios, como ben decía o portavoz de Vivienda Común, é a salida dunha autovía e a entrada que habitualmente a maior parte de persoas que veñen a Ribadavia usan, porque é a primeira entrada que topan, e creemos que a situación na que está é perigosa, xa non digamos máis que iso. Creemos que é unha proposta boa e vamos a votar favorablemente. Moi ben, gracias. Nós estamos de acordo co que se formula na moción e, por lo tanto, pois vamos a apoiar entre os argumentos que se exprimiron. Vamos a votar. Ben, o noso voto tamén vai ser favorable a dita moción. Bueno, penso que por parte dos grupos se aportaron temas interesantes e efectivamente sería doado para o Concello, non só o Poder Ribadavia, senón o Castelo de Miño, tamén que esa corte se achara para a maior fluidez do tráfico. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Queredes un segundo turno? Entendo que non, que queda aprobado por unanimidade. Moi ben, pasamos neste caso ao punto número 4, que é a revisión da retribución do custo unitario da concesión de xestión integral do Servicio Municipal de Abastecemento de Agua Potable, saneamento e mantemento da estación depuradora de aguas residuais de Ribadavia. A Comisión Especial de Contas e Información de Facenda, Parte Empresarial, Promoción de Emprego, Obras Públicas e Infraestructuras, na súa sesión ordinaria de data 19 de outubro de 2017, adoptou o seguinte dictamen: revisar a retribución do custo unitario da concesión de gestión integral do Servicio Municipal de Abastecemento de Agua Potable, saneamento e mantemento da estación depuradora das aguas residuais de Ribadavia nas seguintes cuantías: decembro de 2013 a decembro de 2014, 0,99, decembro de 2014 a decembro de 2015, 1, decembro de 2015 a decembro de 2016, 1,03. Tras as intervencións presentes, sométese a votación a proposta, obtendo o seguinte resultado: votos a favor, PSOE e Compromiso por Galicia, reservándose para o pleno PP, DNG e Regueiro en Común. Moi ben. Se queredes debate, Manuel. Nada, eu xa me expresei nas comisións informativas e logo pois Moi ben, gracias. Traes o grupo? Sí. Ben, aquí vese que hai unha proposta que a súa legitimidade está baseada en un contrato que, desde o noso punto de vista, é un contrato ilegítimo, un contrato que venceu, un contrato que non debería existir, xa que estamos no segundo ano de prórroga
e o noso grupo xa se manifestou con suficiente calado neste tema. Ademais, xa trouxe esta consideración a este pleno e, por tanto, en coherencia con a nosa posición respecto a este prego, este contrato con a empresa Aqualia, entendemos que non podemos estar de acordo con esta proposta porque a topamos ilegítima. En ese sentido, vamos a votar en contra desta proposta de acordo. Nada máis. Moitas gracias. Ainda que nós temos analizado este grupo que é necesario cambiar a metodoloxía que se usa para cuantificar o que aquí se propón, tal e como se propón nesta norma, a igual que me procedeu, entendemos que esta era unha solicitud a necesidade de cambiar o contrato, é dicir, modificar o contrato actual coa empresa. Eso que implica eliminalo de vez e non seguir o pliego e sacar a concluso a concesión de augas, entendendo que a reivindicación é esta, pois o noso voto vai ser en contra. Bueno, nos coincidindo cos argumentos que se esgrimían agora, no sentido de que xa en moitas ocasións solicitamos que era preciso sacar un novo concurso público do contrato de abastecemento e saneamento do Concello de Calavia, porque o contrato, como todos saben, está vencido, como se dicía antes. Pois eso, seguimos insistindo na necesidade de sacar este novo pliego, de traballar para unha nova concesión administrativa deste servicio, pero evidentemente nós tamén somos conscientes de que estamos ante o cumprimento dun contrato que, mal por mal, guste que sea prorrogado, está en vigor, e, por lo tanto, a nosa posición vai ser a solución. Muy bien, gracias. Javier. Ben, este é un trámite, bueno, que máis ou menos se vimos xa por aí, que, bueno, pois ven dado o tempo de adxudicación do seu día, e simplemente, pois, ao estar en vigor, pois, hai que traer aquí ao pleno, é unha fórmula que nós podemos estar de acordo con algúns parámetros que elas se influyen ou non influyen, pero, bueno, a verdade é que, baixo o punto de vista, a siguiente línea que veña a dar o servicio ao Concello de Ribadavia, sea público, ou sea por iniciativa privada, eu entendo que o canon tendrá que ser fixo para a retribución que tendrá que dar ao Concello de Ribadavia. É dicir, aquí hai unha serie de factores que no seu momento entenderon que podía ser necesario, como pode ser o tema da enerxía, os materiais, as tuberías, o propio gasto do personal, e, bueno, pois eu entendo que, baixo o meu punto de vista, esta fórmula ao día de hoxe queda obsoleta, pero temos que cumplila porque así o podemos empleo. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable para apoiar o trámite que nos envía iba a contemplar no pleno adxudicatario a empresa concesionaria. Moi ben. Queridos un segundo turno? Pois procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao, neste caso, quinto punto da orde do día, que é a moción do BNG para a modificación da ordenanza reguladora de limpeza de terreos e solares e de medidas de prevención e defensa contra os incendios forestais. Aprobación dun regulamento de actuación a incorporar na ordenanza e solicitudes de medidas compensatorias aos afectados polos lumes da nosa comarca. Neste caso, pois, o mesmo procedimento que deu o secretario. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria de data de 19 de outubro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Moción do BNG para a modificación da ordenanza reguladora da limpeza de terreos e solares e de medidas de prevención e defensa contra os incendios forestais, aprobación dun regulamento de actuación e incorporar na ordenanza a solicitud de medidas compensatorias aos afectados aos lumes na nosa comarca. Primeiro, modificar a ordenanza de limpeza de solares e medidas preventivas contra incendios forestais co fin de mellorarla e adaptarla ás novas normativas energéticas. Segundo, aprobar o regulamento para proceder ao cumprimento desta ordenanza que resulta nesta moción ou dotarnos de outro similar que nos permita actuar de forma sistemática e ordenada na prevención de incendios e na xestión dos solares do noso concello.
Terceiro, mantener reunións coas comunidades do monte do noso concello ao fin de formarnos aos seus membros nas xestións hostil do monte, asesorarlos, acompañarlos nos traballos para a posta en valor do noso monte. Cuarto, solicitar a Xunta de Galicia e a Deputación Provincial axudas directas aos damnificados tanto para as persoas como aos concellos e as comunidades do monte. Quinto, pôr o Concello de Ribadavia e as súas infraestructuras ao servicio dos concellos e das veciñas e veciños afectados. Tras breves intervencións dos presentes, sométese a votación ordinaria da proposta presentada, obtendo os siguientes resultados. Votos a favor, PSOE, BNG e Reunión Común, reservándose para o pleno PP e Compromiso por Galicia. Moi ben. Neste caso, BNG. Pues, como podéis entender, a moción ven emanada da situación que padecimos no país e nomeadamente na nosa comarca estos pasados días coa vaga de lumes. A ordenanza en sí xa ten sido outras veces tratada neste pleno e entendemos que necesita unha revisión por parte do Concello para poder tanto adecuar as normativas que se foron aprobando, porque recordo que a ordenanza que nos votamos é do 2003 e hai determinadas leis, como pode ser a Lei do Solo ou a Lei de Montes de Galicia, que afecta directamente a xestión e os límites tanto de soares como de plantación e límites de carretera. Entendíamos que aí había unha necesidade de pôr de novo a moción sobre a mesa e de buscar tamén unha fórmula mellor para a súa aplicación. Por iso nos propomos o regulamento que vai ao asunto, porque entendemos que sistematizar o visionado da situación dos solares cada ano e emitir unha comunicación aos propietarios para que fagan os labores de limpeza é a mellor medida de prevención para evitar que cousas como as que aconteceron nestes últimos días, non? Que os lumes, de darse o caso, cheguen ás zonas urbanas. A situación de Ribadavia a día de hoxe na zona urbana é de moitos, desgraciadamente, solares a monte ou con maleza, cousa que deberá estar prohibida, xa que non podría superar en territorio urbano máis do que mide a erva a situación dos solares que están neses núcleos, e entendemos que deberán ser nesta situación. Eu creo que só fai falta percorrer a visita ao centro e ver os numerosos solares que teñen maleza, e creo que eso, a través da sistematización, vai ser a mellor forma de evitarlo. E despois está claro que hai que comezar a pôr medidas sancionadoras para aqueles que non o cumpla. Eu non entendo como sistemáticamente podemos estar limpando a conta do Concello e pasándolle a simple o custe do que costa limpalo, sin a maiores agravalo con unha multa, non? E digo nomeadamente un solar en concreto que é propiedade dun banco, que estamos facendo o exercicio de limpeza casi ano tras ano, e o que facemos é trasladarlle a factura do custe e non medidas punitivas por manterlo así continuadamente, porque aparte neses casos que son continuos e reiterados é máis sangrante. A moción quería centralizarse nas capacidades que pode ter o Concello de Ribadavia en evitar unha posible vaga de incendios, dar algunhas pinceladas pequenas nesa capacidade e a partir dos solares tamén xestionar o noso monte, o monte que nos pode rodear, que no caso do Concello de Ribadavia é pouca área a monte que temos, pero de todas formas a pouca que temos está sin xestionar ou mal xestionada, non? Entón entendíamos que a primeira administración que se ten que ocupar, digamos, diso é a que vive as consecuencias dos incendios, e a pouca capacidade que temos é esa, falar, interactuar cos nosos veciños e tentar darle forma a novas formas de entender o monte, de xestionar o monte, algo que aparte pode aportar maior capacidade económica e economía ao noso concello, non? E finalmente non podíamos pasar sen mencionar a situación vivida polos concellos
concellos da nosa comarca polo tema dos incendios. Eu creo que a moción foi presentada antes de que a Xunta sacara o decreto de axudas para os afectados, ainda que consideramos que este decreto é injusto e necesario e justificado, porque circunscribe as axudas só a se os incendios son nomeados, se son provocados. Eu creo que as persoas, entendo, dos concellos veciños, se mañá decide un xuízo ou algo que o incendio non foi provocado, que foi fortuito, as súas casas perderon de todos xeitos, as súas propiedades tamén as perderon, e eso non lles aporta nada. E aparte, eu entendo que o prioritario son os veciños, mas logo tamén, tanto as comunidades de monte como os propios concellos afectados necesitan unha compensación polo ocurrido. E isto é todo. Gracias a todos. Bueno, primeiro, o espírito da moción parece-nos aceitado. Entonces, principio, o noso voto é favorable. Non sei en que medida pois os montes que temos aquí no noso municipio e tal, a capacidade que teremos, se están gestionados por un ente mancomunado. En fin, todo nos parece moi interesante que tamén se poida chegar a acordos concretos. Despois o resto do que ocurriu é evidente que non estaba organizado o traballo, non estaban organizados os servicios. Supoño que isto xa nos corresponde a nós, pero eu entendo que habrá que crear un mando único, organizado, jerarquizado, que todo o servicio de extinción de incendios sean servicios públicos. Pouco máis que decir, se non sou que é favorable. Gracias. Muy ben, gracias, Manuel. Braille, ben común. Sí, gracias. Ben, o noso voto é obvio que tamén vai a ser favorable, non só porque entendemos que é unha moción xusta, que recolle puntos que son apropiados, e entendemos que ademais que tamén de alguma maneira recorda aquela moción de Ribeiro en Común que fai poucos meses presentamos para que a normativa actual, a ordenanza actual se cumpra, xa que estamos vendo mesmo donde se actuou nas poucas parcelas que se actuou, vemos que desde o clima volveu a negar. Pero nos entendemos que isto propón ademais unha mellora da ordenanza e ademais creemos que esta mellora é total, é dicir, vai a mellorar a ordenanza e nos parece unha boa proposta, por iso ademais tamén a vamos a apoiar. Pero, o tema é moito máis complexo que esta ordenanza. Estando de acordo, suscribindo ao 100%, entendemos que este é un tema moito máis complexo, non? Porque eu hoxe mesmo estive en Carballeda de Área visitando o concello, o municipio, me dicho, acompañando o meu portavoz do meu parlamento e ao propio alcalde, que a pesar de non ser do noso partido, entendemos, por lo menos, Ribeiro Común así o entende, que en temas como este non hai siglas que valen. Entendemos que os alcaldes actuaron na medida das competencias que puderon, non así desde parámetros e desde administracións superiores como foi a niño de Fijó, que non se colocar cousas junto á súa conselleira, que ademais acusar aos alcaldes da oposición de non facer todo o posible. Ademais de ser un irresponsable, demostra que é un insensato e un mentiroso. Digo isto porque o problema é moito máis caro. O que non pode ser é que a xestión forestal, a xestión do territorio en Galicia, caia con algos concellos. Eso que non pode ser. E os problemas que suceden en Galicia con o tema dos incendios son sistemáticos, pasando a diferentes cores políticas e, sobre todo, aos que leva gobernando, como é lógico, máis tempo, como é lógico. E ainda non se tocou a tecla da solución. Pero
todos sabemos, ou polo menos este grupo sabe, cales son os problemas principais. Os problemas principais do monte en Galicia non os van a solventar, non poden solventar os concellos. O primeiro, porque serían 314 coordinadores de loita anti-incendios que non ten lógica. Entendemos que hai que coordinar e centralizar a loita anti-incendios. Pero ademais entendemos que a mellor loita contra os incendios é a prevención e é a ordenación do territorio. E é, por suposto, poñer en marcha e poñer en funcionamento o monte, e poñer en valor e que produzca de maneira sustentable. Non primeiro arrasar todo o país para despois regalarle a multinacionais que todo parece que é o que se está buscando. Entón, nós evidentemente entendemos que esa responsabilidade non lle pode caer tampouco os concellos. Non lle pode caer os concellos, porque os concellos teñen outras tarefas. Relativa ás tarefas que teñen os concellos, e eu aquí xa me meto en cousas concretas. Eu entendo que os concellos sí poden facer un plan para o de Ribadavia, facer un plan de intervención e de analizar como é a situación, hasta onde chega o monte en Ribadavia. Cando digo en Ribadavia non falo da vila, falo de San Paio, falo de San Cristóbal, falo de Francelos e Prosigueiro, falo de Santa Cristina, falo de Tosela, falo de Santo André, falo de Esposende e falo da Franquillana. E todos sabemos, e todos temos na memoria e na retina, graves exemplos e casas e ata onde chega o monte nestes núcleos. Entendemos que potencialmente Ribadavia tamén ten alto perigo. E isto, desde o noso punto de vista, mentras a solución, insisto, non apoia a Xunta de Galicia, que para mí é quen ten que legislar, para mí é quen ten que dar recursos aos diferentes concellos, tamén o Concello de Ribadavia, mentras este cambio legislativo, este cambio de modelo non ven desde o Parlamento de Galicia e da Xunta de Galicia, entendemos, desde o Partido Común, que os concellos, a pesar da precariedade na que nos movemos todos, entendo que teñen que actuar así, planificar, analizar e tratar solucións. As poucas brigadas que hai, os poucos efectivos que hai neste concello, o mellor solo hai a única solución de tirar da norma e externalizar ese servicio, porque se pode facer. Contratas a alguén, a unha empresa, a un ente privado ou a quien queiras, e despois le pasas a factura aos propietarios. Isto podería ser unha posibilidade. Respecto a máis, ademais da ordenanza, da modificación da ordenanza e da aprobación deste novo regulamento, desta modificación do regulamento, gustanos especialmente o punto 3 e o punto 4 desta moción. Manter reunións coas unidades de montes, fundamentalmente Franqueirán e San Paio, que son as que máis capacidade, máis floresta teñen, e fundamentalmente solicitar axudas. Agora ben, no punto 3, eu aquí tamén quero poner en cuestión, porque en Ribadavia hai pequenos exemplos, pero hai da boa xestión do monte e de outros modelos. Por exemplo, o que existe en Santo André, non? Porque todos sabemos que a mellor desbrozadora o fin do cabo é o gano. Entón, é cuestión de poñer proxectos en riba da mesa e que tamén desde o Concello, por suposto, dentro das nosas limitadas posibilidades e recursos, tamén se axude a estes proxectos, se axude a estes comuneiros, todos do Concello, mesmo a emprendedores que se poida insistir ou que se poida andar, para que potenciar modelos como que acabo de mencionar de Santo André. E sin máis, mencionar que, solo faltaba, e supoño que extensiva a toda a corporación, xa o temos manifestado pública e nas redes, e hoxe mesmo onde transmitimos o alcalde de Carbaleda, pero tamén a todos os afectados, tanto Darío, León, tamén Carbaleda, e tamén a parte de Leiro que houve. Todos os alcaldes durmiron moi mal esa noite, o mellor dito non durmiron. Igual algún que linda con San Cristóbal e con Carbaleda, o mellor sin dormir, pero eso xa non é dependencia deste pleno. O que sí, solidarizarme en común con todos os afectados, e fundamentalmente coa familia da persoa parecida das 14 casas onde solo en Carbaleda desaparecendo. Sin máis, moitas gracias. Bueno, nos, en primer lugar, anuncia que vamos a votar a favor da
proposta do BNG, simplemente facer un par de precisións. Estamos de acordo con todo o que se fala na propia proposta, de modificar a ordenanza, aprobar o regulamento. No punto 3, de manter reunións con comunidades de montes para ver como se ten que xestionar o monte ou traballos de posta en valor, asesorar para traballos de posta en valor no monte e demais. Entendemos que en todo caso se refire a non manter reunións da corporación, porque terán que ser expertos, non? Entendo que o que pode facer o Concello é traer personas doctas na materia para que falen desto, porque evidentemente nós non vamos ir a pontificar as comunidades de montes, porque non sei até que punto temos demasiada competencia ahora ou idea, eu personalmente ninguna de xestión forestal. Pero, dito isto, precisar tamén que a ver, hai unha serie de cuestións, estamos de acordo na solicitude de axudas. Se falaba do decreto que sacou o Consello da Xunta do 19 de outubro, no que dicía o voceiro do BNG que as axudas se circunscribían ao feito de que os incendios fosen provocados. Evidentemente estamos a falar dun decreto de medidas específicas para o que ocurriu concretamente nesa data, porque, como todos sabemos, que tamén é unha cuestión falando de diferentes normas e reformas legislativas que houve desde que existe a ordenanza Concello de Ribadavia, hai unha lei de emerxencias tamén do ano 2007. Nesa lei de emerxencias, artigo 38, xa con o recolle perfectamente a competencia ou a participación de cada unha das administracións en casos de catástrofe ou calamidade. Isto se podría incluir no caso de que non fosen, evidentemente, digamos, de acción, é dicir, non fosen incendios provocados, non? Sino que, ao poderse considerar, en que fosen de orixe natural, unha catástrofe ou calamidade por afección tanto do monte como de medios materiais ou neste caso de vidas humanas, se lle pode dar esta consideración e, por lo tanto, estarían parados dentro da propia lei de emerxencias do ano 2007. Feitas estas precisións, pois nada, simplemente decir que nós, como dixemos inicialmente, coincidimos con todo o que se propón na moción, que ademais, xa digo, o propio artigo 38 da lei de emerxencias fala tamén da necesidade de colaboración para aí falan de restablecemento da normalidade das diferentes administracións, desde concellos, fai fincapé no papel de deputacións provinciais e despois a propia Xunta de Galicia. En ese sentido, por tanto, nós tamén estamos a favor do que se propone na moción. Nada máis. Gracias, Javier. Ben, a verdad é que hai uns argumentos que veniu o propio autor da moción que estamos totalmente de acordo con eles. Non dicimos que a veces a Hacienda triunfa porque vaya no bolsillo, non? Entón, pois, este é un dato que relativamente vai ser logo. Efectivamente, que evidentemente que non é só cobrarle por os servicios, senón é multar. Evidentemente, é verdade que o Concello non ten ao mellor os recursos suficientes durante todo o período do ano, e efectivamente podía ser unha posibilidade de externalizar o servicio e contratar unha empresa a parte para que faga. O grave problema, moitas veces o que nos encontramos nesta historia é que non temos a quen retribuir ese cargo, porque sabemos como está cada vez máis o tema en Galicia, cada vez a xente, unha por emigración, outra porque se marchou, non coinciden tampouco os propietarios do que aparece no catastro, os propietarios reales da actualidade, e moitas veces en que coincido que falleceu non ten heredeiros e cobras ao mestre mesmo. O mellor habría que ir máis alá, e esa propiedade que pasará a endosar os bens municipales, eso como yo sí que habría que facer, evidentemente. Entonces, eu estou de acordo con a moción na súa totalidade e tamén estou de acordo con as medidas que se poñen en riba da mesa. Outra cousa, moitas veces, é levarlos á práctica, porque se realmente estuéramos nun municipio como cojonudo, nos entrábamos, despois da notificación, e cobrábamos, e agora, evidentemente, o Ayuntamiento non perdería nada, xa que a propia multa, incluso a xestión ordinaria sería compensada a parte de que lle pudera pagar a empresa externalizada ao propio custo do servicio. Ese é o problema con que nos encontramos, que, bueno, é unha posibilidade, temos claro que algo hai que facer, porque senón cada vez o monte e o ermo cómenos e entendemos que a administración algo ten que facer para frenar esta
estéis tamén. Entón, como ben dicía ao principio, o noso voto vai ser favorable. Queres un segundo turno? Bueno, en primer lugar, agradecer o voto favorable á moción. Sí que he estado de acordo con a argumentación que se daba, pero puntualizar un par de cousas. Eu considero que este pleno non ten a capacidade de analizar, bueno, sí que, obviamente sí que temos a capacidade, pero creo que non nos toca analizar quen son os culpables e quen non. Creo que eso debe ser unha cuestión a nivel de país e que ten que dirimir a fórmula para evitar as problemáticas que se deron. Eu creo que a Xunta de Galicia que ten a competencia, e en canto ao que decía agora mesmo o portavoz do Partido Socialista, a capacidade de traer para o público esas fincas que non se incumplen reiteradamente a norma, os alcaldes que este grupo político ten ao largo do país. Unha das propostas que lle fan e que lle van transmitir a Xunta é precisamente a modificación da normativa que afecta a estas cuestións para abordar temas como eso. Creo que a xente que abandona as terras que están en solo urbano de forma consciente lle ten que sair caro o seu abandono. Non pode ser que poña en risco a toda a poboación por non facer fronte á súa limpeza, mas creemos que realmente o problema dos incendios non é outro que o abandono en sitio rural. Creemos que o punto fundamental para nós é o punto 3 desta moción, porque creemos que o problema fundamental para evitar os incendios é a ordenación natural do monte, que sería un rural vivo. E un rural vivo, con xente vivindo nel, traballando e vivindo rural, evitaríamos máis da metade dos incendios que ata agora estamos a padecer no país, e esa é a clave fundamental que queríamos trasladar, e tamén pola idea principal que nos leva a presentar esta moción. E máis nada, que simplemente que eso, desde este grupo queríamos ser prácticos, moi prácticos a hora de traer unha moción sobre os incendios. Eu creo que queríamos buscar a fórmula que a pouca capacidade que ten un concello para combatelos, e a idea que queríamos era fundamentalmente a través da ordenanza que nos compete. Creemos que a unha pequena escala é a capacidade que temos e temos que aproveitar. Brais? Sí que pensaba outra moción, pero bueno, se me das o turno. Unha pequena puntualización respecto fundamentalmente ao que dixo o portavoz do goberno, non? É dicir, estamos a falar de solo urbano, estamos a falar de núcleos de poboación, estamos a falar que a porcentaxe moi amplia están localizados os propietarios. Non estamos a falar de parcelas no monte, que é o que máis complexo. E nese sentido estamos vendo que a maioría pagan impostos ou pagan tasas, e o vimos mesmo no catastrazo, non? Entón, é dicir, son xente, digo a maioría, evidentemente hai casos como eu menciono o portavoz, pero que son facilmente localizables, na súa maioría, insisto. Si solo todos os localizables cumplimos a normativa e esta norma e esta boa modificación que propongo venerar, por este grupo estaríamos xa contentos da súa implementación. Solo os que xa a día de hoxe están localizados. Nese sentido, de novo e xa remato, de novo demando que se leva a cabo tanto a proposta de ordenanza como a cambio como a súa implementación por parte do goberno. Sí, efectivamente, como dicía Brais, pero en un caso altas, en un caso incluso de algunhas vivendas incluso, que non ten incluso heredeiros que me pagan moitas veces os impostos desas vivendas, a propia tesorería que esas persoas deixaron as entidades bancarias e como estaban domiciliadas, en cuanto teñan dinheiro na conta, lle siguen pagando.
Evidentemente que somos mínimos, pero por desgracia cada vez van indo máis. Está claro que esta ordenanza que temos, que carecerá de moitas cousas, e tamén é verdad que o Concello pode chegar hasta onde pode chegar nos términos legais, eso está claro, pero o que temos claro é que temos que traballar para cada vez avanzando máis neste tema, porque cada vez é un tema que é máis importante, que cada vez o abandono é moito mellor. Efectivamente, cando pasa nos propios núcleos urbanos, xa nos rústicos xa é a leche, pero bueno, pois por algo hai que empezar, e a mí parece ben, porque todos vemos que o lado onde vivimos que cada vez hai máis xente. Por tanto, reiterar o voto favorable á moción. Moi ben. Queres que ore un turno de pache? Non, xa dixo. Vale, moi ben. Pois entendo, bueno, antes de rematar, eu creo que estamos todos de acordo, como non debe ser de outro xeito, porque eu sempre dixen, e creo, sigo pensando o mesmo que dicía fai anos, independentemente das cores, eu creo que a xestión forestal hai que cambiar, eso é unha evidencia, e creo que todos coincidimos, non somos técnicos para dicir cal, pero eu creo que sí que é a realidade, por moi teimuda que sexa, que algo non funciona, por lo tanto hai que cambiar. Pero tamén creo, honestamente, que iso non ten que ser unha cuestión de loita partidista, aínda que moitas veces se utilizou como tal. Eu, desde logo, creo que non debe ser así, por tanto, eu, desde a miña humilde opinión como alcalde de Horario, creo que ten que haber un consenso amplio neste sentido. Eu creo que hai, polo que a mí me comentan, hai avances en canto a que a propia lei, supoño que César sabrá mellor que a mí, que a propia lei pois vai encaminada xa ao mellor a que podamos entrar os concellos sin ningún tipo de, digamos, de traba para que podamos facer por, digamos, por decreto. Eso sempre é bo, porque o que decía Javier, de verdade, é moi complicado a veces localizar os propietarios, e me parece unha tontería, porque non é que non existan, é que existen, pero a mellor legalmente non están reconhecidos no catastro. Herederos de, xa sabemos que vos sorprendería a cantidade deles que hai, non? Eso é unha fórmula moi apropiada para precisamente esconderse das súas origens. Por tanto, eu creo que, como dixen, é o que todos nos ponemos de acordo, porque isto é un tema moi complicado e moi lamentable. Dito isto, eu creo que queda aprobada por unanimidade e pasamos ao seguinte turno, que neste caso, a seguinte moción, que neste caso é o punto número 6, correspondería que é moción de unidade para ampliar as líneas de transporte público. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión ordinaria data de 19 de outubro de 2013, adoptou o seguinte dictamen: moción do Grupo Municipal do BNG para ampliar as líneas de transporte público. Solicitamos, primeiro, que o Concello de Ribeirão de solicite por escrito con registro de saída a Xunta de Galicia os horarios de autobuses, dirección a Ourense, 7 horas da mañá, saída de Ribadavia, das 8 horas, saída de Ribadavia. Dirección Vigo, das 8:30 horas, saída de Ribadavia. Segundo, que o Goberno local recopile todos os horarios das empresas que operan en Ribadavia e o colgue na súa página web RSS, o fin de informar a sus vecinos de destino. De seguido, que tres intervenciones presentes, sometes a votación a proposta presentada, obtemos os siguientes resultados. Votos a favor, evidentemente, delegar ao PSOE, reservando para o pleno PP con proyecto de voto. Neste caso, se pode negar. Bueno, pois esta moción é porque detectamos unha falla na aplicación do novo sistema de transporte no que se refire ao Concello de Ribadavia, e quedamos sen transporte pola tarde en horarios que nos permitan chegar a Ourense para facer algo, e a proposta que víamos era 6 da tarde, consultada tamén coa propia traballadora da estación, que máis coñece a fluctuación da xente. Entendíamos que ás 6 da tarde era un bo horario para ir hacia Ourense, e detectábamos tamén pola mañá que a xente que quere ir a Ourense, que fundamentalmente a maior parte das veces é por cuestións médicas, nos horarios actuais non
chegarían a tempo, porque o primeiro autobús que sale pasa por vai a recoller un instituto e aos rapaces e chega a Ourense bastante tarde como para chegar ás consultas médicas. Entonces, as propostas que facemos son esas tres, non? A 7 da mañá, a 6 da tarde en dirección a Ourense, porque si en dirección a Vigo sí que hai o das 7 da mañá, e en dirección a Vigo tamén a 6:30 da tarde, porque tamén carecemos dun horario intermedio para na outra dirección. E o segundo punto é tamén nese sentido, porque o novo cambio nas liñas ten a xente está en descoñecemento, creemos que unha boa medida sería eso, recopilar, creo que non sei se son 3 ou 4 as empresas que traballan que pasan pola estación de Ribadavia, tanto en dirección a Ourense ou a Carballiño ou a Vigo. Creo que é unha medida boa publicadas nas redes sociales do Concello, xa que estemos, e na propia página web. Creo que forma parte dun servicio público necesario e que sería unha boa medida a implementar. Manuel? Bueno, en principio, este grupo vai votar favorablemente, pero quero salientar un par de cuestións. En primeiro lugar, hai uns meses chegaron a todos os concelleiros uns cuestionarios da Dirección Xeral de Mobilidade. Supoño que se todos hubiésemos enviado o cuestionario, igual nos hubiera feito máis caso. Este concelleiro foi o único que o enviou. Entonces acordamos que saltaba a candidatura. No 2015, este concelleiro xa unha das súas primeiras mocións presentadas no Concello se preocupou por tema de cuestión. Eu creo que debíamos sobre todo facilitar unha estadística da cantidad de xente, profesionar un pouquinho máis as empresas e a propia Xunta que é usuario do transporte público, tanto do terrestre como terrestre son os dous, tanto do ferrocarril como da línea de autobuses. Tamén adecuando un pouco, digamos, os horarios en función de... Sabemos que este servicio que normalmente se utiliza pues son os estudiantes que se pasan a Ourense, as universidades, ciclos formativos, etc. E a xente maior e non tan maior que se desplaza ás revisións médicas. Entón, eu creo que sería importante asuntar os datos dos usuarios aproximados que utilizan esos servicios e os salarios máis aceitados que nos males poden encaixar os que se reflejan na moción e mandarlos conjuntamente á Dirección Xeral da Mobilidade que la de traslado tanto a Renfe e a Seiros como ás empresas operadoras do transporte público. Pero a pesar de eso, salió como se voto a ese favorable. Nada más, gracias. Muy bien. Gracias, Manuel. Brais? Muy bien, gracias. Como xa anunciamos en comisións, o noso voto vai a ser favorable. Además, entendemos que as propostas que o grupo de Unidad fai nos parecen salutables e atraídas para as necesidades. Gustaría dar un par de matices, sobre todo por que acaba de comentar ahora o protocolo de compromisos, máis que nada porque os cuestionarios da Dirección Xeral de Mobilidade foron enviados a
Concello de Ribadavia, non os concelleiros, ao Concello de Ribadavia, que como en todos os concellos da administración local española é concello, institución que ten a potestade e sobre todo que na sustenta é o seu goberno, non os grupos ni os concellos da oposición. Agora ben, se os gobernos dos concellos de toda a administración local de España entenden que a visión e a participación dos grupos e concelleiros da oposición é interesante, está na súa legítima, pero o noso grupo constantemente o defendendo na súa legítima posición de recoller a opinión e cuestionarios, pero non é unha obriga. A obriga que na ten a única, o goberno e os grupos, o grupo que o sustenta. Digo porque isto é un matiz moi importante. E ademais, un segundo matiz tamén, ao noso punto de vista, moi importante tamén, é que este plan de transportes, ou mellor dito, a lei das urgentes, non sucede, non é un Cristo, non é unha chapuza só no Concello de Ribadavia. É unha chapuza nacional, en Galicia. E todo porque se fai as presas. E se fai mal, e se fai sin contar co sector, sin consultar. O grupo de Marea, no seu día, se registrou no Parlamento Galego diferentes medidas a este respecto, porque, evidentemente, o Rebelión Común trasladou a preocupación da situación de transporte no seu concello, pero igual que o fixo o Rebelión Común, supoño que o farían todos os grupos de outros partidos e de outros concellos. É de imaginar. Nese sentido, nos, como digo, nos digo, Marea, no Parlamento se ha pedido a constitución dunha comisión especial de estudo de que está pasando en Galicia. Unha mesa para o diálogo do transporte, que sea, además, intersectorial, e que esté representada dentro da Xunta, tamén sindicatos e empresas do sector, porque hai un Cristo enorme de consideración no sector, e hai que resolverlo, as entidades locais, as deputacións, a propia FEGAN, e tamén, por suposto, os representantes das AMPAs. Ou vemos que este é un problema global, ou non aceptamos, desde o noso punto de vista, a solución. Índonos ao concreto, sobre todo en Ribadavia, quero dicir, volvo a decir, parecenos unha proposta moi acaída e moi necesaria que Pedro Legar, nos vamos a apoiar, e só mencionar moi brevemente que ademais o noso grupo xa colocou cartéis informativos porque a vecinanza ademais de demandar máis horarios, máis transporte, máis acaído a realidade vital de cada quen, tamén demandaba máis información. Demandaban porque non hai información. Hai uns rótulos mal escritos na estación de buses, na estación de tren nin contamos, e desde logo, cando menos, dar información á vecinanza e por parroquias dos horarios actuais vigentes. Entendo que a proposta das 7 da mañá, por lo menos o grupo do Partido Popular xa mencionou que estaba en vigor e que foi unha proposta súa. A pesar deso, está mencionada aquí, e ademais, as outras tamén as apoiamos, por lo tanto, como xa dixen, vamos a votar a favor, nada máis. Moi ben. César. Ben, nos vamos a votar a favor da proposta, evidentemente non se vía como se sinalaba agora, presentamos tamén un escrito solicitando unha línea entre as 7:30 da mañá, ainda non está implementado, nos con a información que temos falando coa Dirección Xeral de Mobilidade se estaba avaliando a posibilidade de instaurar en breve, sería unha línea que partiría do Concello de Melón, iría a Ourense, e sairía de Melón probablemente a 7:10, ese os horarios que están barallando, pero bueno, a día de hoxe ainda non está implementada, por lo tanto, perfecto volver a insistir, non? Neste caso, por vía dunha moción para a implementación da línea pola necesidade da mesma, e ademais o que si nos non contempláramos naquela solicitud era ningún reforzo para a tarde, como si se contempla aquí, concretamente dirección Ourense e dirección Vigo, e, por lo tanto, pois estamos de acordo, e si nos parece tamén interesante, porque ao final a página web do Concello, que se tamén unha ferramenta de información para a vizinanza, porque se contemplen os horarios de autobuses e mesmo de trens, calquera do transporte público, nunha parte da página do Concello. Nada máis. Ben, nos, como xa anunciamos na comisión, vamos a votar a favor da propia moción que presenta o Legar. Todo o que se mellorar os servizos aos ciudadanos non vamos a estar de acordo.
este grupo, é dicir, o grupo do Partido Socialista, nunha nota de prensa que se viu 11 de agosto, pois xa se facía eco do tema para que se melloraran este tipo de servicios por diferentes motivos, sempre que tiña que ir a Ourense e diferentes horarios, entre da mañá, sempre que tiña que ir á residencia, viceversa, pois, efectivamente, pois, todo o que sea mellorar os servicios aos cidadanos nestes servicios públicos que se prestan, pois non vamos a estar sempre a favor. Por lo tanto, indicar que o noso voto vai ser a favor da proposición. Sí, bueno, o certo é que a aplicación da nova estrutura de transportes, como ben dixo Brais, un fiasco no país, mas sí que o que estamos o que polo menos este grupo ten constatado é que os traslados que se están a facer a Dirección Xeral por parte dos concellos estánse a ter en consideración e en moitos casos estánse a modificar as liñas que ata agora viñan de estar aprobados. Podemos, sí que é certo que partimos de que se fixo mal no seu momento, pero tamén debemos decir a verdade e que se os concellos, neste caso os concellos temos capacidade de enmendar o que fai mal a administración da Xunta, pois mellor que mellor. Por eso tamén o que facemos é, no primer punto, especificar que a solicitud saia por escrito para que teña registro de entrada a propia Xunta e non teña capacidade de decir non falei, non deixei de falar ou non teño constancia, e que nós tamén teñamos a garantía de que deste feito se tivo efectuado. E co tema da información, eu creo que o problema fundamental da aplicación da nova estrutura de transportes é precisamente iso, a falta de información e o descoñecemento dos veciños. Eu creo que é a parte fundamental e é unha parte na que sí que nos podemos ocupar como concello e temos capacidade suficiente, temos dúas redes sociais tres redes sociais en activo e unha página web que se pode consultar. Home, entendo que hai moitos usuarios que non teñen estas ferramentas e podemos implementar outro tipo de anuncios que lles chegue, non? Pero vamos, quería facer hincapié neses dous puntos fundamentais porque me parecen necesarios. E decir tamén que estes horarios que se plantexan, volvo a repetir que non son inventados, non me levantei un día pola mañá e acordei que estes serían os mellores horarios, senón que son consensuados con xente que sabe a fluctuación de persoas que hai na estación de autobús. E o que sí quería tamén, non vai na moción, pero sí que xa que estamos tratando este tema, que se averigue se a parada de San Pablo está a funcionar con regularidade ou se pasou neste novo cambio de líneas, porque nin os propios conductores saben moi ben se funciona. E nada, e grazas por apoio. Nada, simplemente un matiz referido aos cuestionarios. Sabemos que non é a nosa obriga, pero a nosa obriga é representar e proteger os intereses dos vecinos. Insisto, o único concello que cubriu ese cuestionario foi o concello por iso non sei se nos iban a aceptar moito caso ou non, pero se chegaran asuntos todos os cuestionarios que participaron
tamén nos van a facer así, sexan tedas en conta, porque o rural e sobre todo a nosa comarca sin transporte público, pois, cando menos, non vai a mellorar, non vai a sair desta situación de pánico, sabe? Sin máis gracias. Javier? Non simplemente decir xa que non acceso no tema da página do Concello están salvando os números, están salvando os números tanto de uso como, é dicir, tanto para os usos como para a rede. Non tengo ningún problema en colgar os horarios novos que se poñan, e se realmente se dan en cambio, pois non hai ningún problema en que a página do Concello sirva tamén de plataforma para tomar a información. Por lo tanto, nada máis. Moitas gracias. Entendo que tamén queda aprobada por unha unidade dos grupos. E pasamos neste caso ao punto número 7, que é moción do BNG sobre o contrato de consultoría e asistencia do Pexón, que le sacamos do señor secretario. A Comisión Especial de Contas Informativas de Hacienda na súa sesión ordinaria data de Fernando 2017 adoptou o seu dictamen. Moción do Grupo Municipal do BNG sobre o contrato de consultoría e asistencia para a elaboración do Pexón. Primeiro, que se solicita a empresa consultora galega por escrito información de cal é a situación da redacción do Pexón de Ribadavia. Segundo, chaman os procedentes legais para a cesión do contrato a outra empresa que nos garanta a pronta solución desta dilatada espera. Sometida a votación a proposta, obtén o seguinte resultado. Votos a prol de negar a lei común, reservándose para o pleno PP, PSOE e Compromiso por la Lei. Bueno, o bloque trae a pleno esta cuestión porque creemos que se está a dilatar demasiado no tempo. Lembro a reunión a que asistimos os portavoces en Compostela e naquela reunión, cando menos este grupo, saliu coa idea de que o tema do Pexón era algo inmediato, que era unha cuestión técnica de tramitación e que probablemente a final deste ano íamos ter o Pexón aprobado, non sei a idea que este grupo sacou daquela reunión. En cambio, víamos como pasados os meses se iba dilatando a cuestión e o certo é que a información que nos chega é algo que, por outra banda, xa sabíamos, non? A situación precaria da propia empresa de redacción do plan xeral e que nestes últimos meses se ven a agravar. Enterámonos, volvo a decir, por oídas ou por prensa, por referido a outros concellos que tamén son os seus peixos gestionados por esta empresa, que está en concurso de acreedores e incluso ten partes dos seus expedientes baixo sin posibilidade de ceder a eles por mandato xudicial. Entón, este grupo ten unha preocupación porque ao final o Pexón de Ribadavia pode perigar no seu remate, mas que nada porque carecemos de información, non sabemos se por unha banda periga, se non periga, se vai a levar a trámite como debería, ou se pola contra vai haber documentación que quede polo camiño. Entón, como esta información, este grupo, cando menos, carece dela dunha forma oficial, pois a opción que veríamos era traer a moción a pleno e solicitar esta información, que é o primer punto, que é fundamental, saber cal é a situación da nosa documentación, que é fundamental, saber por outra banda si canto imos tardar en rematala e que a Xunta nos dé o visto definitivo a aprobación do Pexón. Por outra banda, a intención clara é volver a traer o debate do Pexón sobre a mesa, porque creemos que non podemos esquecer que é algo necesario que temos aí sobre a mesa e que deberá estar xa aprobado. E como segundo punto, entendíamos que se a situación da empresa non é adecuada para gestionar a nosa documentación, o máis lógico, e aquí teño que facer unha puntualización porque consultando co secretario
entendía que legalmente o punto 2 non podía ir así, que se teríamos que falar da resolución do contrato e a súa adjudicación a outra empresa, e que a este grupo tamén lle vale, porque a finalidade é a mesma, é que a preocupación que temos é se a empresa actual ten a capacidade de levar a bo término o noso peixón, porque o descoñecemos, e que, se non o ten, pois o que teria que facer o goberno e este pleno, por suposto, é rescindir o contrato e trasladarlo a unha empresa que teña esas capacidades. Como descoñecemos na situación na que está, pois esta moción é a que presentamos. Bueno, eu en principio vou abster, porque entendo que este grupo si ten información extraoficial, entendo que cando hai interés por preocuparse por unha cousa, pois en definitiva nadie en xeral temos máis interés que todos os traballadores que isto se debe abordar. Entonces, de momento eu daría en todo caso unha pregunta como rogo, pero non como moción, en principio vai ser a persona máis preparadas. Gracias. Ben, bueno, o portador do compromiso con Galicia non deixa de darme primicia, non? Non entendo isto de que este portador do compromiso con Galicia teña información extraoficial. Eu entendo que isto é o órgano soberano de todos os granadienses. Eu entendo que este órgano principal desta institución, aquí onde reside a soberanía cidade dos vecinos sobre o tema da Rivadavia, e entendo que aquí onde se debe poñer a mesa e toda a información que exista ao respecto. Nese sentido, convido ao portavoz do compromiso a que a información extraoficial que ten que sexa compartida con representantes soberanos e legítimos dos rivadavieses e das rivadaviesas. Respecto á propia moción, o noso grupo entende que a caída, fundamentalmente pola exposición de motivos que o portavoz do BNG fai, non? Nós tamén lembramos esa xuntanza, recordo que foi en febreiro de 2017, fai bastante tempo, que a expectativa, polo menos a cronoloxía coa que barallábamos todos os grupos, todos os que ali participamos, era de que iba a ser cando menos rápida esa aprobación, que estaríamos falando nestas alturas xa da súa aprobación, mesmo incluso se barallou a posibilidade de que antes do verano se pudera estar avanzado. Pero en última instancia falábamos incluso de outono que no outono no que estamos hoxe en día. Nese sentido, si tamén nos preocupa, fundamentalmente porque había outra expectativa. Entendo que, como vexemos no debate do peixón, no seu día no pleno, a pesar de que non éramos o peixón, a pesar de que fixemos moitos requerimentos e moitas emendas que a maioría non foron tidas en conta, algo así, pero a maioría non, a pesar de que non trabajamos ni capitulamos na súa relación, entendíamos que era mellor un peixón malo que unhas normas subsidiarias boas, por así resumirlo. Nese sentido, si nos sumamos a esta proposta do BNG, e ademais nos parece, a que tamén o punto 2 dá igual a súa redacción, danos igual o importante o contido e o obxecto do punto, xa que ademais hai outros concellos que en situación análoga á nosa fixeron exactamente isto mesmo, e valeules cando menos para resolver a situación. Nese sentido, nós tamén apoiamos ese punto e se queremos igual a redacción e vamos a votar a favor. Ben, nos vamos a apoiar tamén esta proposta. Bueno, non ten agora moito sentido ponerse a recordar todo o proceso de aprobación do peixón, todos máis ou menos o temos presente, evidentemente nos por aquela tamén cando foi a aprobación provisional, que nos en contra porque nos aceptaron unha serie de enmendas
cuestións técnicas que modificaban o proxecto na súa esencia, que iban a supoñer a non aprobación posterior na Xunta de Galicia, e que, curiosamente, en algún caso, as medidas que propongo, os cambios que propuxo facer posteriormente a Xunta de Galicia eran os que se recollían algúns deles nesas emendas que se tiñan presentado, o cual foi, digamos, unha situación cando menos curiosa ou chamativa de todo este procedimento. Dito isto, evidentemente, pois nós o que queremos, como calquera, que este procedimento se resolva, que se conte cunha ferramenta de ordenación, porque hai que recordar que seguimos a traballar con as normas subsidiarias do ano 85, e, por lo tanto, pois agardamos que o antes posible se arranxe esta situación e se inclúan xa por vía do imperativo da Administración Autonómica algunhas das emendas que se presentaron para ser incluídas neste pleno que non fora a aprobación provisional. Ben, vamos a ver. Con respecto a este tema, eu xa digo un pouco un avance na propia comisión, que, bueno, pues que o propio programa de acción, pues, bueno, pues que non lle convenceu na súa totalidade. É certo que o que son leva un retraso máis alá do que nós mesmos quixéramos, realmente parece ser que aqueles que fostes a reunión da Xunta de Galicia, que estaba medio pactada según a fecha, no mes de outubro. A problemática que tuvo e que ten a empresa, pois é a causa principal deste retraso. A empresa pois estuvo ali, está nunha situación complicada. O que pasa é que, bueno, agora parece ser que os últimos acontecementos que levan a traballar outra vez no Prisión de Ribadavia, que insisto, os planos están aquí, queda por trasladarnos a memoria desa modificación que no seu día pedía a propia Xunta de Galicia, era que o xuiz levantou o embargo sobre o Concello de Ribadavia con respecto á empresa de Pexón. Entonces, pois esa empresa, unha vez que acabe o traballo, podrá cobrar pois o traballo que realmente ten pendiente deste Concello. Por lo tanto, parece ser que foi un pouco o que animou pois a propia empresa pois a acabar, porque xa realmente parece ser que o que lle queda era pouquinho. Se entramos nun procedimento onde que hai que explicar a outra empresa, aos técnicos da outra empresa, os técnicos de outra vez, o retraso seguro que será moito maior. Por lo tanto, queremos dar unha oportunidade, non por ben da empresa, senón polo ben do propio Concello de Ribadavia, para agilizar os plazos. Entendemos que, bueno, pues que a preocupación, compartimos a preocupación do propio portavoz do BNG, incluso para os grupos, e máis así, compartindo, estando de acordo, o noso voto vai ser a abstención, pois, bueno, pois para dar esa oportunidade, pois que realmente eu entendo que debe estar traballando, xa que ao tener mandar os planos e agora quedar pendiente o que é a memoria concedente pois a eses cambios, eu entendo que realmente, porque non lo dice, está traballando, eu entendo que, bueno, pues que lle vamos a dar unha última oportunidade, e se non fose así, non temos ningún inconveniente en facer nosos os puntos que van na próxima moción. Por lo tanto, en base ao que esgrimí a argumentación, o noso voto vai ser a abstención, esperando que a empresa cumpla o Concello de Ribadavia, e a preocupación do grupo de goberno tamén é a mesma para a propia corporación. Moi ben. No está ben saber que o propio goberno é consciente de que a situación da empresa é a culpable deste retraso, ¿no? Que é un punto por onde comenzar para corregir o problema. De todos xeitos, eu vou a facer hincapié nos puntos da moción. Eu creo que, cando menos, este grupo necesita información veraz da situación da empresa para considerar se esa empresa ten a capacidade suficiente de rematar os traballos que lle faltan ou non. É que a mí, cando menos, non me vale o que o alcalde, o concelleiro de Facenda, me diga que a empresa ten a moi boa intención porque necesita cobrar para rematar as memorias que lle faltan do Concello de Ribadavia. Como comprenderás, podo creer moito na palabra de ambos os dous, podo ter moita fe na palabra do goberno, pero vanme permitir
non tela na empresa. Entonces, eu cando menos este grupo precisa esa información de que podamos ter de xesto real. Eso por unha banda. E por outra, se a dado momento estuvo impedida para facer ese traballo, como pode facer fronte a él posteriormente, non? Non sabemos con que número de traballadores conta, en que situación está financieramente está a empresa, que capacidade ten de emitir esa documentación, non sabemos se lle volcou a Xunta a información que a Xunta pedía naquela reunión, se trasladou, se fixeron reunións coa propia subdelegación, e que como este grupo non o sabe, este grupo necesita esa información. Entón, por eso facemos esa solicitude de unha información por escrito, non? E recalcamos o de por escrito porque é a única forma de que a empresa nos transmita algo de forma tangible, non? E despois eu creo, e consultando a concellos que están na mesma situación, incluso podemos verlo na prensa, non fai falta nin chamar a nadie, que a maior parte dos concellos, é certo que o plan xeral de Ribadavia a priori é un plan sinxelo de aprobar, é dicir, non temos costas, non temos nada que poda suscitar problemática, non hai ni sequera, por desgracia, unha presión urbanística grande. Digo por desgracia porque eso significaría que habría moita xente que quere vir a vivir para Ribadavia, cousa que non entendo, porque vive de puta madre. Digo por se descobre para animales. E entón, eu creo que a única fórmula para avanzar é precisamente cambiar de empresa. Eu creo que calquer técnico, unha vez que ten os papeles diante, ten a capacidade de analizarlos de forma rápida, porque creo que o difícil o de máis tempo é porse a redactar a información que tes ou a desenvolver a planimetría e non precisamente ao enterarse do que pon a lectura, non? E nada máis, quería facer hincapié nesas dúas cousas e agradecer a abstención por parte dos dous grupos que se van a abster e, sobre todo, agradecer o voto a favor. Neste caso, non? Sí, no, simplemente igual me expresei adecuadamente cando dixen o texto oficialmente, porque en algún asunto de portavoces, pois o goberno o alcalde non se informou de como estaba a cuestión, referíame de que eu sí me teño preocupado por o tema, porque só pregunto ao alcalde, non teño preocupado da súa versión e da súa oferta, porque además este grupo aprobou esa expresión que cree que é o Parlamento. Ben, coa información que acaba de dar o portavoz do goberno, entendo que, bueno, a mellor podría sacar unha emenda reglamentaria ao punto 2, si, por suposto, o autor da moción, o grupo autor da moción o pertinente, no sentido de que, desde o noso punto de vista, xa que esta empresa todo o proceso de relación e de presión, o lógico sería que si se acredita que está en situación de seguir traballando e de rematar o traballo de presión, continúa a actuar a empresa. Isto é como o noso grupo o ve. Si se acredita, porque concordo na explicación tamén final, pero na final tamén do propio portavoz do Legal, no sentido de que non é creíble esta empresa a día de hoxe, non é creíble. Nese sentido, habría que certificar que está en capacidade, que está en situación de rematar o presión. Esta é unha proposta que fago agora para que consonante e o portavoz de parecer incluir así, senón o noso grupo vai a votar a favor igual da moción. Queres pechar? Non. Non. Vale. Por la proposta que traes, non é por non aceptada, pero creo que ao final a quen lle compre desenvolver a propia moción e o goberno, pero o
goberno se manifestou a súa intencionalidade, entonces perde sentido a modificación da moción, non? Ainda que aprobemos, eu creo que o goberno o que dixo é que vai esperar a situación da empresa, non procede. O fundamental era poder traer este debate a pleno e poder tamén meter incluso ao propio goberno presión para desenvolver esta cuestión. Nos compartimos o mellor esa visión, non a mellor, compartíamos, é máis, se a dice, pois non teríamos problema en cambiar o voto do noso grupo. Por que? Porque eu creo que actuamos con franqueza neste sentido. Eu xa falei no anterior pleno, dixen o que acontecía ata o momento e despois, posteriormente, tamén extraoficialmente a algún portavoz lle expliquei tan pronto tive a moción encima da mesa. Non teño problema en decirlo públicamente. O que hai son os feitos que relatou Javier, pero para aclarar alguna dúda. O que si eu podo acreditar, non fehacientemente porque non teño escrito de ninguén, pero o que si podo acreditar é unha cousa, millón dúas. Unha, que na Xunta si que teñen constancia dos cambios que se fixeron e si houve reunións, porque quero creer que a técnico e o técnico, porque vai cambiar, que levan este asunto en Pontevedra, así mo manifestaron e, por tanto, teño que creer na súa palabra. Eso é a palabra dun funcionario público, eu entendo que, nese sentido, eu acredito que dicen. Con respecto á única acreditación que eu podo ter con respecto á empresa, é verdade que está nunha mala situación, xa dixen eu, pésima, diría, máis, yo que loitou o Concello a través do grupo de goberno e intentar o que dicía Javier, que técnicamente eles nos ofertaron, incluso un momento en que eles mesmos foron conscientes da situación e que nos ofertaron pois trasladarlle non a través de a petición que fixeron o Concello, sino que eles mesmos de boa fe trasladarlle a unha empresa que se supone que terán de man para sacar adiante o que lle queda. Ainda así, eu o que fixen como alcalde é intentar que se eles eran capaces de acabar o pouco traballo que lle quedaba, pois nós estaríamos encantados porque non retrasaríamos máis a situación. Dito isto, a única acreditación que temos fehaciente de que eso foi así ata o momento é que a documentación está aquí e que a podedes ver cando queirades, só tendes que falar co secretario ou falar con Mercedes e acceder a ela sin ningún tipo de problema, porque, como digo, a técnica de Mercedes, porque foi quen me levou e Begoña, a teñen tamén eles mesmos se lle reenviou para que as modificacións que fixeron os nosos técnicos as realicen e a partir de aí eu tomo compromiso porque evidentemente non vamos a ter unha mao ancha todo o tempo. Si ao longo deste mes, porque por eso dixemos que intentaríamos que se aprobara antes de final de ano, se ao longo deste mes nos entregan as memorias, nos fan os cambios e todo o demais, pois é a única acreditación que eu podo ter fehaciente. Si non o fan, dende logo, eu que trairei ao pleno no próximo pleno do Concello, que é no mes de novembro, pois facer o que temos que facer por escrito e tomar o acordo do pleno. É o compromiso que podo ter, porque outro vai máis alá do que a mí me corresponde, que non podo saber si ten 2, 3, 4 traballadores ou se non ten ningún, porque non teño capacidade de saber si é certo ou non. E iso é o que podemos comprometernos como Concello. Por eso, a nosa abstención, por eso, porque a intencionalidade é boa, compartimos, ademais, a preocupación, como non, estamos nesa labor. Pero eu aquí, que me ten falado muitísimas veces, é recurrente a prensa e os medios, sempre están co tema do PSOE, eu non falo del, porque por prudencia creo que é mellor que isto salga adiante. En ese sentido é o que vamos a intentar. A partir de aí, pois eso, darnos este marxen prudencial, eu non vou ganar máis, porque máis alá disso non podo acreditar que o fixer. Esa é a nosa intención. Por tanto, procedemos a votación, Pero eu digo unha cosa, se salimos deste pleno con compromiso do goberno, se ven as memorias, votaremos o que a moción digo, parece perfecto, creo que xa ganamos todos. Non, ese, por lo menos toda a parte que nos toca a nós, o temos clarísimo. Nese sentido,
por responsabilidade tamén nos temos Castel, porque nós estamos facendo un traballo que evidentemente é normal que os grupos do opositivo que estén en esa posición, me parece totalmente lógico e lícito. Votos a favor? Votos en contra non existen, abstencións, queda aprobada por maioría. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 8, que é a moción de nivel común para a aprobación e creación dos consellos territoriais parroquiais e a posta en marcha do regulamento de participación do Concello de Ovaria actualizado e modificado en setembro de 2015. O señor secretario que leva os acordos. A Comisión de Benestar Social e Participación Ciudadana, na súa sesión ordinaria de data de 17 de outubro de 2017, adoptou os seguintes acordos. Primeiro, a creación dos consellos territoriais e das disciplinarias, dando cumprimento ao regulamento de participación no seu artigo 64, de acordo a este regulamento e conforme a legislación municipal. A convocatoria destes consellos territoriais será como mínimo de unha vez ao ano e as decisións deben ser adoptadas por maioría democrática simple e sempre conforme a legislación municipal. Publicación deste acordo no Boletín Oficial da Provincia de Ourense para automática entrar en vigor do Regulamento de Participación Ciudadana de Ovaria, publicado no BOC con data de 27 de noviembre de 2008 e actualizado e modificado en sesión plenaria 24 de septiembre de 2015, sempre conforme a legislación municipal. No caso de considerarse necesaria a redacción para a súa aprobación dun regulamento interno dos consellos territoriais de acordo ao propio Regulamento de Participación Ciudadana de Ovaria, este deberá ser proposto polo alcalde e a concelleira de Participación de Ovaria e aprobado en pleno e sempre conforme a legislación municipal. Tras breves intervencións dos presentes, sometes a votación a proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a favor de Libro Común e Bloque Nacionalista Galego, reservando para o pleno que PSOE, PP e Compromiso Social. Moi ben. Rai, de Libro Común? Sí, gracias. Ben, como o propio título da moción expón e recolle, digamos, esta moción é consecuencia de unha moción que está aprobada aquí en setembro, 24 de setembro de 2015, fai máis de 2 anos, na que se falaba de actualizar, modificar e mellorar o regulamento de participación ciudadana que data de novembro de 2008. Desde entón, por unhas cousas ou por outras, este regulamento, esta mellor dita, a modificación aprobada no seu día hace 2 anos, quedou en impasse, quedou sin implementar, quedou á espera da concreción que nunca chegou. Nese sentido, este grupo retoma a súa propia moción que nunca se implementou e o demais se puntualiza naquele órgano que ni tan siquiera se chegou a concretar no propio regulamento. Nese sentido, falamos, por exemplo, de consellos sectoriais, como pode ser, o mencionamos na exposición de motivos, o Consello de Deportes, que desde o noso punto de vista, si funciona, poden gustar máis ou menos as súas resolucións, pero entendemos que é un espazo que si cumple o que se recolle no regulamento, un espazo onde cohabitan e traballan en común os representantes ciudadanos e o propio tecido deportivo deste Concello. E nese sentido, votamos en falta e vemos que fai falta mesmo poner en marcha o que chamamos aquí, o que o propio regulamento recolle, consellos territoriais ou consellos parroquiais. Porque isto tamén para nós, nunha vila de pequeno tamaño, que exige moita densidade e sobre todo de moita parroquia, en moito lugar, con moita esencia e con moita identidade, entendemos que fai falta por moitas cousas, porque entendemos que o goberno tamén ten que ser compartido. Unha cousa que os representantes son os que sustentamos esa responsabilidade e outra cousa é que non teñamos en conta a opinión dos diferentes vecinos e territorios tamén, porque ademais en democracia, ademais de cidadáns, tamén hai territorios e tamén hai colectivos. Ben, e iso é o que esta moción recolle, así presenta como proposta a creación destes consellos territoriais, están recogidos no artigo 64, e fala de máis concreta, como mínimo, creo que no regulamento, si mal non me equivoco, falaba de 2 veces ao ano, aquí propón un apartamento de 2 veces ao ano, porque son compatibles, e que as decisións, evidentemente, deben ser adoptadas por maioría democrática simple.
y sobre todo pide para que esto entre en vigor, si sea oficial, si sea tenga vigencia real, que este acordo se está publicado no boletín oficial da provincia e desde logo o noso grupo espera e agarra que sabe que volvemos a decir hai consellos sectoriais que de unha ou outra maneira se están funcionando e se demostra que a coparticipación e cohabitación a máis alá dos representantes cidadás é posible que ademais funciona. Entendemos que os consellos territoriais debería e debe e hai que buscar as formas para que suceda o mesmo, por lo tanto pedimos o apoio para esta moción. Nos en principio, bueno, nos parece unha iniciativa interesante, nos vamos ao desarrollo do mismo, ¿no? Me gustaría que o señor secretario, por tanto, se pudiera especificar si los puntos, los acordos que se piden a la moción, pues se ajustan a la realidad de Vale, seguimos debatindo despois, ou queres seguir despois que chos igual ten que Ya lo voy a explicar yo, porque en el momento estaba yo. Vamos a ver, en su momento se trajo al pleno una modificación del reglamento de participación ciudadana. Esa modificación del reglamento de participación ciudadana se aprobó, está aprobada, pero quedaba supeditado a un acuerdo que era el tema de los consejos parroquiales. Lo supeditado que se reunierais durante la fase de exposición pública, porque eso estuvo expuesto al público 30 días, que reunían los grupos y que se llegaba a un acuerdo sobre el tema del funcionamiento de los consejos parroquiales, porque se entendía que era muy complejo su funcionamiento para una villa como Rivadavia, porque esto estaba tratado en su momento cuando se aprobó en el año 2008, de ayuntamientos mucho más, con más población, con más parroquias, con más vecinados y tal. Entonces se llegó a ese acuerdo, se expuso al público y nunca más se tuvo ninguna reunión. Yo hablé con varios, me dije que esto está pendiente, yo no lo puedo publicar, que no me concretéis este tipo de cuestiones y tal. Entonces ahora lo que se trae es concretar precisamente lo único que faltaba, que eran los consejos territoriales parroquiales, porque lo demás, las demás modificaciones ya están implementadas, como era el tema del vídeo, los plenos, el tema de la gente que pueda hacer preguntas en los plenos, el tema de las asistencias a las comisiones informativas, etcétera, con una serie de condicionantes, una serie de historias que se aplican a la ley de acuerdo con el reglamento orgánico de la corporación. Entonces lo único que falta es concretar esto, y ahora lo que se hace es simplificarlo un poco para que esto, si realmente algún día llega a funcionar, que para funcionarlo, para que funcione, tendrá que aprobarse, como se dice en la moción, aprobar un reglamento a lo mejor de funcionamiento de los consejos parroquiales, eso tendrá que traerse a lo mejor a otro pleno, si irá dentro de las disposiciones transitorias que establece la propia normativa. Entonces lo que hace falta es que se acuerde realmente este tipo de cuestiones para que yo pueda mandar el texto íntegro al boletín oficial de la provincia y que pueda entrar en vigor, porque si no, en este momento lo estaríamos rigiendo por la ordenanza del año 2008. Básicamente es eso. Vale, entonces yo entiendo que lo mejor es que esto quedase sobre la mesa y llegar a un acuerdo y no Yo digo que se resuelva una vez. Es que si no entra en vigor lo que es la ordenanza. ¿Entiendes? Porque solo quedaba el tema, en su momento se aprobó condicionado a una reunión de los portavoces para concretar el tema de los consejos parroquiales. A lo mejor en su momento no se debía haber votado, pero bueno, se decidió que se votase, no se debía haber votado y tenía que quedar sobre la mesa hasta que estuviera concretado el texto. Pero se aprobó, yo esperando que se concretase durante la fase de exposición pública con una alegación o lo que sea por parte de los portavoces, decir esto se quiere concreto así y tal, y ya estaba. Pero que eso nunca se llegó a hacer desde el año 2015. Eu creo que o tema é moi sincero de todo isto. Refiro-me ao seguinte, eu creo que a intencionalidade da reunión común é que se active un mecanismo para que isto se pueda poñer en marcha. Esa é a realidade. Entón, o que temos que facer é aprobar, creo eu, é a miña opinión, no sentido de que temos a intencionalidade de sentarnos, falar do tema, porque a verdade, se non dicindo mesmo, é para ponernos a andar, pois require de falar ca xente, ter unha serie de compromisos. Realmente participación ciudadana, los consejos parroquiales o territoriales es una parte, puede ser 5% de lo que es el texto, ¿eh? No tiene nada que ver, es decir, no, esto no es solo los consejos parroquiales, los parroquiales están en el artículo 60 y algo, y esto tiene 80 artículos. Es decir, que no es el sentido de la cuestión.
sectoriales. É o que quero decir, que xa dixo ele anteriormente, hai outras cousas que se fixeron en funcionamento, que sí que serviron como mecanismos para ese regulamento. O que pasa que tiña moitos puntos e a mellor algúns non nos fixemos como é este. Entón, eu creo que a intencionalidade é esa, a mellor me equivoco, pero creo que vai por aí. Sentarse dentro e intentar que funcione, porque é verdade que nos povos hai que ver tamén a disponibilidade. Yo creo que el siguiente paso, si que esté publicado con el texto que va, el siguiente paso será que tengáis una comisión informativa y que aprobéis un reglamento de funcionamiento de los consejos parroquiales territoriales si eso se tira la cuestión. Si queréis ponerlos a funcionar. Igual que hay un reglamento del Consejo Municipal de Deportes. Pero para aprobar temos que ter claro que non somos nervos en cada sitio de máis. Pero temos que traballar en eso. De pouco vale que aprobemos un reglamento, quero dicir, se depois non temos quen poda participar neses consejos parroquiais, que é o que digo, porque todos os grupos vamos participar, logo encontrar as figuras de cada sitio é a veces máis complicado. Non nos sitios o mellor non, pero neste sí. Eso é o que, como vexo, pero de todas formas, seguimos o debate, se quero, e cada un expoña a súa posición. Bueno, pois agradecer ao seu secretario a exposición feita. En principio, pois, unha vez aclarada a cuestión, o voto deste grupo é favorable. Gracias. Moi ben. Pero eu creo que a intención da moción e tamén escoitando a intervención do proponente é clara, que é implementar en sí o propio regulamento de participación cidadá e, como ben dixo o interventor, o punto que falta para poder implementarlo legalmente, que aparte de publicarlo na boca e que podamos implementar legalmente, pois é este punto de facer, de cambiar a figura, ou digamos, de darlle forma, dunha forma máis práctica aos consellos parroquiais. Obviamente, imos estar de acordo con esta moción, pois estábamos no goberno cando se redacta este regulamento de participación cidadá, e aparte as propios consellos parroquiais son unha reivindicación histórica do Bloque Nacionalista Galego. De feito, temos implementado en outros concellos nos que na actualidade está gobernando, e a experiencia deses concellos é moi positiva no funcionamento dos consellos parroquiais. Sí que é certo que algúns destes concellos, e sobre todo igual na altura do 2008, son de entidade bastante grande. Hoxe sí que podemos visualizar os concellos con entidades máis pequenas, e sempre hai que adaptar todo a realidade concreta do sitio onde se pretende aplicar. E aparte eu creo que é unha ferramenta fundamental tanto para coñecer a visión ou as necesidades e os posicionamentos dos veciños de cada localidade do concello a hora de facer as cousas que desde este pleno ou desde a bancada do goberno teñamos pensados. Eu creo que é unha ferramenta fundamental para unha cuestión que tamén dentro do bloque levamos tempo pedindo, que sería a planificación das obras a efectuar no Concello de Ribadavia, porque iso permitiríanos coñecer máis ou menos as necesidades de todas as nosas parroquias e poder decidir onde actuar primeiro e onde actuar despois, co cual é fundamental a implementación deste regulamento, e por eso nos voto vai ser favorable. Nos no seu día xa votáramos a favor do regulamento, se presentaron tamén unha serie de votacións e demais en ese sentido, que evidentemente como este é o paso ou unha condición necesaria para que entre en vigor, pois evidentemente vamos a votar a favor. Javier? Ben, despois de todas as intervencións e aclaracións feitas por o propio interventor, non no seu día votaremos a favor da implementación deste regulamento, e nada máis que dicir, votar a favor do mesmo, e que xuntarse e que se poñen os mecanismos e que se organice para poder implantar a propia organización para que funcionen os consellos parroquiais. Sí, moi breve, porque creo que está sendo exposto.
dirección, o señor interventor resumiu perfectamente, creo que foi para apreciacións a maiores. A primeira é que para constituir os consellos territoriais non fai falta ningún regulamento máis. A prova, e fago a analogía con o Consello Municipal de Deportes, por exemplo, primeiro constituíuse e despois foi funcionando e despois decidiuse crear un regulamento interno. Entendo que para os consellos territoriais, aquí no actual regulamento de participación, xa está estipulado como se ten que constituir, quen pode constituir, quen pode votar e quen vai formar parte. Por lo tanto, o único que se precisa é, en primeira instancia, publicarlo no boletín oficial da provincia e que entre en vigor, nada máis. A partir de aí, como todo na vida, sobre todo en política, as normas poden ser boas, poden ser malas e poden ser regulares, pero incluso, e sobre todo, as boas normas só serán boas se tamén hai vontade política de levarlas a cabo e hai recursos e capacidade de levarlas a cabo. Nese sentido, eu ademais de pedir o apoio a esta modificación, a este regulamento e a súa entrada en vigor, o que pido é que o Goberno tenha vontade política de levar a cabo, fundamentalmente, cando existe unha consellería de participación cidadana. Fago este matiz porque para mí é importante. E entón, aí empezamos a, sí, a falar en serio, falar de que a participación e a consideración da veciñanza tamén na toma de decisións si nos importa. Nese sentido, ademais, insisto, de pedir o voto de pedir o apoio, o voto favorable e o apoio a esta proposta, pido, e le pido, claro, evidentemente ao Goberno, non é grupo de oposición que non ten capacidade, de que esa vontade. Desde logo, desde o noso punto de vista, vai haber toda a colaboración, como así o temos demostrado nos consellos sectoriais, por exemplo, no de deportes, para que isto funcione da mellor maneira posible. Sin máis, agradecer o apoio a todos e a todas. Es un segundo turno. Pues entendo que queda aprobado por unanimidade. O punto número 9 é a moción de nivel común para que o Concello de Ribadavia, a través do seu goberno, cumpla os acordos municipais con o documento de orzamento 16 e 17. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión ordinaria, de ata de 19 de outubro de 2017, adoptou o sentido. Moción de nivel común para que o Concello de Ribadavia, a través do seu goberno, cumpla os acordos municipais sobre o documento de orzamento 2017 e 2017. Que o Concello de Ribadavia, a través do seu goberno, leve a cabo o compromiso adquirido no documento de orzamento 2017 e 2016 e execute os acordos, accións e obras aprobadas nos orzamentos de acordo a lei e segundo as legislaciones. Transferencia de 200%, sometes a votación a proposta, obtén o seguinte resultado. Votos a prol, reunido en común, aprobándose para pleno, BNG, PP, PSOE, compromiso social. Ben, estamos ten fundamentalmente recordar que estamos a 2 meses de que venza o exercicio de 2017 e, por lo tanto, dada o documento que se aprobou no seu día do orzamento de 2017, mesmo falamos e mencionamos tamén o orzamento de 2016, hai uns compromisos adquiridos. Este documento recolle unha serie de medidas, de accións e de obras a levar a cabo e vemos con moita preocupación que ese documento do que o noso grupo formou parte e forma parte hasta que venza o exercicio, contempla con moita preocupación que están sin levar a cabo moitas, como decir, a maioría das accións e obras comprometidas, mesmo das partidas existentes, e que, desde o noso punto de vista, traemos esta moción para demandarle, exigirle e solicitarle ao Goberno de Ribadavia que tenga en conta ese documento e o leva a cabo na medida do posible, xa que recursos para levarlos a cabo entendemos que, según o plan de investimento do orzamento municipal de 2017, existe. Entón, non entendemos como a maioría de obras e de accións aprobadas, que están recollidas en partidas, non se levaron a cabo. Nese sentido, demandamos, e si evidentemente o facemos ademais en outubro, facémolo por 2 motivos.
con total fraternidade de que, evidentemente, o noso apoio nestes dous exercicios anteriores, no Vicente e no anterior, foi en relación ás propostas que foron anunciadas polo Goberno, pero entendemos que isto tamén depende, e vai a depender así, a nosa posición para o orçamento 2018, na medida de que o Goberno cumpla os acordos, cumpla os compromisos que tiña con diferentes grupos, nomeadamente, por suposto, só por non falar en nome dos acordos que tiña con o noso grupo. E nese sentido traemos esta moción con moita preocupación porque vemos que se acaba o exercicio, se acaba o ano e agardamos e temos a esperanza de que con esta moción, cando menos, non podendo, sendo realistas, non podendo levar a cabo todas as accións, cando menos se pagan unha boa parte das comprometidas e recollidas en partidas e tamén no documento do propio orzamento. Nese sentido, pedimos fundamentalmente o apoio do grupo do Goberno, pero tamén dos demais grupos. Manuel, sin permiso. Ben, como entendo que é un tema do seu grupo, do grupo da moción, nós non vamos a ser atraco para que se aprobe a moción, pero a nosa posición vai ser a abstención porque entendemos que os compromisos que o Goberno firmou este grupo se están cumplindo, entonces non vamos a ser partícipes, pero tampouco obstáculos a nosa posición vai ser claro. Bueno, coincidimos, en primer lugar, eu creo que o problema das mocións, digo, básicamente porque enumeras varios puntos, concretamente 9 na moción, que son que venen directamente de mocións que aprobamos neste pleno. Iba a decir que o problema, desgraciadamente, das mocións neste pleno é a sensación que teñen unha durabilidade limitada, e é dicir, que tardan o mesmo en desaparecer que o que tardamos os concelleiros en baixar a rúa cada vez que vimos un pleno. E isto preocúpame seriamente, e quería deixalo constar hoxe aquí, a colocou concretamente da moción de Ribeiro Común, porque moitas veces dá a sensación de que cando menos este grupo dedica unha boa parte do seu tempo a desenvolver mocións e a preocuparse por redactalas, e moitas veces quedan no propio pleno sobrevoando as nosas cabezas e sin chegar a concretarse, non? Si tiveramos justificación de decir, pues non se pode facer por isto, ou como non está, pero creo que a justificación de que como non estamos de acordo non vamos a facer, a mí, cando menos non me serve, pois preocupame seriamente. E dito isto, eu creo que o principal compromiso que tiña o Goberno, ou cando menos este grupo entende así, con o Bloque Nacionalista Galego, era a estructuración e a planificación das obras que se redactan nesta folla que se adxunta, que ven tamén redactada no Peixón, e algunha outra que fomos derivando, pois ven a plans provinciais ou a subvencións concretas que van salindo ao longo do período interorzamento, por chamar de algún xeito. O principal compromiso era ese, organizar, ter diante cal eran as prioridades claras para facer cada unha das obras, saber que obras vamos a facer primeiro e que obras vamos a facer despois, saber que obras vamos a meter en cada partida subvencionable para poder dar salida a elas, e entendemos que esta cuestión non se ten cumplido e pola contra tense afondado en apartar obras que accións que ao noso entender son prioritarias e necesarias, e facendo outras que podían, ainda que tamén poden ser necesarias, non teñen unha urxencia actual neste momento. Entón, con esta argumentación e entendendo que na redacción da moción é normal fanse referencia aos acordos que se incumpliron co grupo propoñente, mas sí que eu creo que o resto son
a todos os grupos, porque é algo que sí que temos falado, incluso acordado en moitas ocasións. O voto do BNG neste caso vai ser o voto a favor por cuestións de que entendemos que a este grupo tampouco se ve na mesma situación que manifesta o voceiro de Ribeiro. Sí, gracias. Bueno, vamos a ver. Nos, cando se someteu ou se iniciou o traballo de elaboración do orzamento para este 2017, daquela presentamos un documento por escrito ao Goberno Municipal con 7 propostas de actuacións de calado que nos entendíamos importantes, entre elas se falaba de unha partida para o abastecemento e saneamento das chabolas, que se falaba de unha partida proporcional para buscar o financiamento de outra administración, o mismo ocurría no caso de San Cristóbal. Falábamos, como teñas aquí, falábamos tamén de acometer unha partida orzamentaria para recuperar aquela partida de mellora de infraestructuras no medio rural. Bueno, en definitiva, unha batería de 7 propostas, as cuales foron rexeitadas polo grupo de goberno, decidiu non incluídas no orzamento municipal. Evidentemente, eso, pois, no seu día justificou o noso voto en contra a ese orzamento. Por lo tanto, evidentemente, nesta cuestión, tendo presente que nós no seu día votamos en contra do orzamento porque non se aceptaban as nosas propostas, pois non consideramos que o orzamento sexa algo que leve ninguna aportación do Grupo Popular, porque o goberno decidiu que fose así, que non levara ninguna aportación do Grupo Popular. Por outra parte, aí vivimos, como xa falaron os restos voceiros, permanentemente nunha especie de sesión continua de mocións, tras traen mocións a este pleno, se aproban mocións no pleno. Curiosamente, en moitos casos, eu creo que se facemos unha revisión igual na totalidade, no 100% dos casos, falamos de mocións que contan ou ben co voto a favor do propio goberno ou ben coa abstención, nunca co voto en contra, o cual resulta máis significativo a hora de plantearnos por que non se executan eses acordos plenarios. En definitiva, ao final, pois, para nós, de fondo, hai tamén unha cuestión de valentía. Me refiro a palabra valentía e comprenderemoslo un poquinho máis adiante, porque, en definitiva, ao final, o que estamos facendo agora, o que se fai agora con este acordo, é volver traer unha moción para que se cumplan uns acordos que non se cumpliron, que se aprobará a moción e non se executará, porque os acordos iniciales quedarán sin cumplir. E así podemos estar ata o infinito. Entón, ás veces aún dá a sensación de que si queremos cambiar as cousas, dende a oposición temos chaves ou posibilidades para facerlo. Que ocorre que quizáis tamén falte a valentía, por eso decía que falaba da palabra valentía no seu momento, porque ao final aquí podemos estar todos traendo mocións permanentemente, aprobándolas, non se cumplen, seguimos así ata a final da legislatura, pero de algún xeito somos cómplices de que non se cumplan as mocións, de que as cousas sigan igual, cando non somos quen de tecer alternativas e dar pasos para cambiar a situación actual. Eso é o meu punto de vista, o punto de vista do noso grupo, por eso falaba, en definitiva, dunha cuestión de valentía. Creemos que, ás veces, sería bo saber dar pasos, dar cara adiante, se todos estamos de acordo en que as cousas non funcionan ben, pois o mellor era o momento de buscar fórmulas para cambiarlas. Dito isto, evidentemente, nós o que temos claro é que, neste caso concreto, pois evidentemente, como se trata de unha proposta feita por un grupo para simplemente pedir que se cumplan os acordos dese grupo co grupo de goberno no trámite orzamentario, nos vamos a abster porque non vamos a de algún xeito estar en contra de que se cumplan eses acordos que ten un grupo co goberno, pero tampouco vamos a votar a favor porque evidentemente non son acordos nosos. A nos gustaría que no seu día o goberno vese afectado as propostas que lle fixemos para incluir no orzamento, e ademais que é unha cuestión que xa non é nova, senón que se repite na legislatura pasada. Nós no ano 2014 presentábamos unha serie de propostas para incluir no orzamento, foran aceptadas, votáramos a favor dese orzamento e despois tuvemos que esperar anos para que se cumplíran algunha desas propostas. Alguna se cumpliu e outra ainda a día de hoxe está sin cumplir. Por eso digo que en ocasións, ao final, cando vai pasando o tempo, se van reiterando as situacións, se vas vendo que as cousas
siguen igual, pois o mellor o que nos facía falta era un certo compromiso e un certo golpe de valentía para intentar cambiar as cousas. Ben, nos estamos a disposición de que vean o paso do golpe de valentía. E animamos, desde a fortalecía do goberno, os animamos a que vean, sin ningún rencor, a que vean ese paso de valentía. Despois, si a Xunta de Galicia cumplira con nós o mesmo porcentaxe que nós cumplimos con grupos, e non me refiero só ao grupo autor da moción, digo en xeral, porque en realidad hasta as aceras que fixemos no meu canal foi a proposta do Partido Popular. E fixemos a nuestra visión. Non fai 5 anos. Pero fai 5 anos. Entonces, non fai 5 anos. Entonces, pois, a verdade é que se van facendo as cousas a medida das posibilidades. Despois tamén é certo que as propias intencionalidades do grupo de goberno moitas veces veñen dadas pois por os problemas, por as circunstancias do momento que levan a cambiar pois as intencionalidades, como por exemplo ahora o tema da Brigada de Obras que está actuando en Francelos para poder acabar o tema da subvención, pois ten que deixar o que tiñamos o mellor planificado para poder facer fronte a iso. Eu entendo que iso é un tema prioritario e que temos que facer. Por lo tanto, non todo o portavoz do Desenvolvemento Común dixo que é verdad que se fixeran algunhas, pero bueno, é verdad que non se fixeran todas, pero se fixo un porcentaje moi elevado delas, porque se fixo o tema do Castelo, ao mellor non entraba completamente a relación que se estaba facendo, pero sí que entra unha mellora sustancial do que é a propia instalación do propio Castelo. O parque infantil, ao mellor non entra non encaixa na totalidade ou na filosofía coa que o portavoz de Desenvolvemento Común pensaba esa actuación, pero sí que se vai arranxar o tema do parque infantil. No tema das medidas fiscais do casco histórico, pois para os comerciantes, pois sí que se están levando a cabo, porque de feito alguna persona pois así o solicitou porque está aprobado. O tema de Presigueiro, que tamén fai a moción, pois efectivamente, claro que se arranxou o camiño que vai ao cementerio e o camiño que vai á parte alta que ali está. O tema da colonia de Gatos, saben perfectamente que o actual no casco histórico leva unha serie de trámites e requisitos que ainda non chegou este día pois a autorización de patrimonio para levar e se está pedindo presupostos para executar pois o que son as propias casetas en función de como decía as características técnicas que as arquitectas e o informe favorable de patrimonio. O tema das autocaravanas pois está en funcionamento e eu penso que é un éxito para o concello de Ribadavia. Por lo tanto, bueno, pues me quedará seguramente máis cousas que se levan feito durante o exercicio, pero usted sabe perfectamente que a intencionalidade do goberno pois chegar alá, porque non só porque as peticións sean súas, pero usted seguramente non sea a que nos pide para favorecer a ciudadanía. Así o entendemos nós e así o facemos para trasladar, pois que ao fin e ao cabo nos entendemos que é igual que non pida, simplemente a realidade é que esas cousas se fan porque redundan en mente todos e en mente da ciudadanía. Por lo tanto, o noso compromiso sigue estando aí, usted sabe perfectamente que a relación do goberno e as súas peticións sigue sendo favorable e sempre que se poda seguir realizando. Hai algunhas que efectivamente tamén aparecen aí, estamos traballando para conseguirlas. De aquí a final de ano, porque estamos intentando conseguir que as subvencione pois, outra administración. Seguramente, de aquí a que acabo o ano, pois alguna máis a faremos. Sería un tópico dicir que vamos a facer todas, porque usted sabe perfectamente que non vamos a facer a todas. Pero que alguna máis, de aquí a que se remate o ano, que as concluiremos, pois claro que sí que as concluiremos. O noso voto, vamos a ver, nós non vamos votar en contra da moción, pero bueno, nós vamos absternos porque entendemos que a intencionalidade sigue ser certa. Moitas cousas
Gracias. Bueno, cando menos agradecer o uso do encontro, pero quixéronse bastantes cousas aquí hoxe por diferentes grupos. Me gustaría ir matizando porque na realidad non comparto en absoluto o exposto e explicarei. Para ver como isto é unha cuestión de vontade tamén. O portavoz do goberno mencionaba que sí, que se fixeron obras no Castelo. É certo, que se non se obras no Castelo, mais a demanda de Perú en Común, obras no Castelo que hai que mencionar, e eu xa o fixen públicamente, que van a ser positivas. Por lo menos parece que van a ser positivas. A mí parece, por lo menos. Non era o de Manuel Alcorno, sin embargo, somos francos e reconocemos que é unha boa, que cada menos mellora a entrada e mellora o servicio. Pero hubo a suficiente rigidez por parte do goberno como para non incluir nesa acción, nesa mellora, non incluir as pequenas reivindicacións de reunión común. Moi doadas de levar a cabo, moi doadas, pero non se quixo, non hubo vontade, por lo tanto, porque recursos e proxecto había. Recurso destinado había, e non se quixo incluir outras pequenas melloras, como si se fai en outros proxectos. Neste non se fixo. Algún día me terá que explicar por qué. Eu, desde logo, non o entendo. Porque, ademais, eran cuestións asustadas ao orzamento e, ademais, había capacidade e había partida para levarlo a cabo. Ben, sin entrar en máis cuestións desto. Falouse tamén de medidas fiscais no caso histórico. É certo que nunha moción e na partida se fala, pero que incluso nas anteriores medidas fiscais que había para o casco histórico non se estaban implementando, por lo menos eu teño constancia de dous veciños que non se estaban aplicando antes de mellorar esta modificación e esta medida fiscal, non se estaban aplicando xa na anterior regulamento. Entendemos que sí, pero onde está o plan de mellora en xeral do casco histórico? Contratouse ou externalizouse nunha empresa privada a limpeza de pedra en 3 ou 4 rúas. Para nós iso non é constante e, desde logo, non lle dá o calificativo de plan de mellora. Pode ser que se melloraran en algunas zonas e hai que recoñecelo, é certo que se cambian algúns bancos e hai que recoñecelo, pero outras medidas que o noso grupo ten reclamado nesa propia moción, que están recollidas, por tanto, esa moción na partida, non se están tendo en conta. Menciona tamén o portavoz do goberno Presigueiro. Sí, e temos que recoñecer que o Presigueiro sí se actuou. Sí se actuou, pero además que non era unha reivindicación de reunión común, pero unha reivindicación veciñal que reunión común trouxo aquí, pero tamén trouxeron a maioría de grupos. E por suposto, se nos constaba aos grupos da oposición, por suposto que lle constaría ao propio goberno. E ademais, eu recoñezo, sí, en Presigueiro fixéronse, por lo menos, bastantes cousas. Comparado con outros núcleos que están totalmente abandonados da administración municipal, cando menos si é de agradecer. Pero que non se mencionan outras accións, porque o Presigueiro estaba recollido como unha obra no documento anexo. Igual que estaban recollidas a realización de baño público e mellora simple de documento, mellora simple da zona infantil no Parque dos Armeniños. Ademais de estar recollendo estes orzamentos, a realización de baño público e mellora infantil na zona dos Armeniños tamén foi un acordo plenario no seu día, en decembro de 2016, para os plans provinciais de 2017. E ademais, se registra neste concello, dependendo ainda do que diga, por certo, mañá na Comisión de Patrimonio de Ourense, se registra un proxecto, pero neste proxecto reconhecido públicamente polo alcalde e polo goberno, que non está contemplada a realización de baño, cousa que, unha, era consenso en primeira instancia de todos os grupos, e dúas, estaba recollido nos propios orzamentos, como proposta nosa e que era compromiso deste concello. Ademais, tamén estaba comprometido outras melloras, igual que a mellora do camiño cementerio de Presigueiro, que vostede mencionou, que é certo que o goberno, a través da Diputación, levou a cabo, estaban recollidas outras melloras. A mellora na virarrúas da Rúa Piñeral, as melloras na Casa da Cultura, na fachada interior do auditorio, as mencionadas reformas dos vestiarios do auditorio do Castelo,
cando menos estas. E digo estas porque ademais estaban contempladas no Plan Provincial de 2016 e nos Ordenamentos de 2016. O cara, se sabe no 2016 e no 2017 estaban comprometidos e vai acabar o ano e non se levan a cabo, como comprenderá, eu creo que na realidade é unha cuestión de vontade. Non vou enumerar as demais cuestións. Non vou enumerar as demais cuestións por obras, porque entendo que, sería facer demagogia. Agora, están aquí neste documento. E este grupo e este portavoz espera que, antes de que acabe a legislatura, cando menos se leven a cabo. O que sigo a mencionar é a partida que se había en 2016 e o compromiso en 2016 para a súa contratación a empregados de longa duración. Estaba en 2016 e non se levou a cabo nin en 2016 nin en este ano. E tamén a partida recollida nos orzamentos de aumentar a actividade da policía local e da vixianza. Tamén para nos é fundamental. E sobre todo, porque parece que este problema desapareceu de repente, do problema de poboación que ten Ribadavia. Hai unha partida nos orzamentos que recolle o establecemento dunha liña de axudas para o nacemento ou adopción de fillos ou residentes no municipio de Ribadavia durante o ano 2017. Quedan 2 meses para que acabe o exercicio e non se levou a cabo. Desde o noso punto de vista, cando menos, tamén é unha cuestión de vontade, porque hai a partida e hai a dotación. Sin entrar en máis cuestións, tamén é unha cuestión de vontade e eu creo que de subconsciente, porque as vigarroas da Municipalidade de Cerro ten unha reivindicación bella do Partido Popular, pero foi este grupo, Rebelión Común, que introduxo nos orzamentos. Claro, que ao final parece e se quere que se opa o PP incluso antes que Rebelión Común que emprea as propostas que se levan a cabo. Esta é a cuestión. Se sei subconsciente ou o que, pero foi así, porque así además se demostran os orzamentos. Eu creo que é unha cuestión de vontade, non pido que todas as obras recollidas neste documento se ven a cabo, pero tamén menos as que si mencionei debería entender o noso grupo que de justicia. Eu sei, e o noso grupo entende e ve con preocupación a situación de Ribadavia. Habemos con preocupación. As eleccións foron en maio de 2015 e o noso grupo, desde logo, ve e ten plantexado aquí cuestións de mellora. Acúsasenos moitas veces por parte do goberno de facer unha oposición dura. En absoluto, as actas están aí, os vídeos están aí, e en absoluto porque a maioría das intervencións que o Rebelión Común fai neste pleno sempre son en propostas en positivo, sempre. De aí, quizáis, o cansancio ou a sensación de cansancio que puede ter o portavoz do Partido Popular que dice que é cansino que as mocións todas aprobadas non se leven a cabo. Eu teño esa mesma sensación. Quizás é que só levo desde maio de 2015 nesta cadeira e ao mellor ainda me sobra enerxía. Pode ser. Eu tiña un entrenador e todos os entrenadores que estuve entendo que sempre decía esa frase de vas a xogar como entrenes. Vas a xogar como entrenes. Quizás a miña función agora mesmo de oposición e de entreno, pode ser, pero desde logo eu traballo e fago oposición e tomome a militancia nesta cadeira, o iso nesta cadeira, como se fora a xogar mañá. E desde logo así vou a seguir. Desde o noso punto de vista, os gobernos constitúense en democracia nas eleccións. Desde logo, e desexamos que o cambio se ve a Ribadavia, pero entendemos que o responsable para que o facendo oposición vai nos seguir facendo da mesma maneira que facendo propostas, e se o goberno non ten voluntade, nuns casos, ou capacidade noutra de levar a cabo, vai a ser o goberno que tenha que dar explicacións á cidadanía que así o que irá estimar e explicar. Desde o noso punto de vista, ademais de valentía non só o portavoz que fala, sino o colectivo que sustenta en común, vamos a seguir traballando porque entendemos que é a mellor forma de o servicio de prestarle non só a cidadanía, sino tamén a esta institución. Porque entendemos, e desde logo nós non nos consideramos cómplices da desidia e do abandono da muchas veces deste goberno, non nos merece ese calificativo apropiado a nós, xa que nós estamos, e hai testemunhas, e a xente que testemunha, estamos todos os días traballando, todos os días
entramos neste Concello e todos os días facemos propostas e debatimos como se pode mellorar Ribadavia. E nesa liña, a que é moi común que este portavoz se compromete a seguir. Ainda así, nos entendemos que o cambio que será, o cambio virá, pero virá, desde o noso punto de vista, cando a ciudadanía o decida en unhas eleccións e agardemos que así sexa. Mientras tanto, seguiremos ao goberno de Ribadavia, a non nos gusta o goberno, pero é legítimo, porque así se decide neste pleno, a demandarlle e a facerse cumprir, mesmo a veces, a enfrontarnos a él para que non pone excusas na súa xestión e na súa punto de vista compromiso que ten coa ciudadanía e que non se cumple e que nos continuaremos a exigir. Sin máis, moitas gracias. Ben, bueno, Brais, o tema das obras vale mucho para mandar nas pizzas. Vamos a ver, efectivamente, xa che dixen antes que nos éramos conscientes de que o 100% que non se iba a cumplir. En Beraches pilla aí algo, como pode ser o tema do criminal. O tema do criminal estamos traballando a falar de que a final de ano conseguir unha subvención externa ao Concello de Ribadavia para que pueda efectuar pois esa lei das rúas. Ainda que ti penses que non, ou non o queiras entender, ou penses, é dicir, temos moita máis presente o documento este co mellor que ti te imaginas. Porque, é dicir, moitas cousas as que se piden non son por casualidade, porque non enumerei antes, pero acordei agora, que na propio documento que tes aí aparecía o plano de San Paio. E se conseguiron, é dicir, moitas veces tamén se traballa e non se consiguen as cousas, moitas veces se consigue. E, bueno, pois o tema está aí. No tema das Beira-Rúa de Núñez Carrero, pois, eu penso que coincidimos toda a comunicación. É certo que ti despois de haber falado nelas. Era certo que viña de atrás unha reivindicación do Partido Popular. Pero o que é certo é que ti tamén despois tamén eras pragmático, que tamén a verdade. E se nós non tuviéramos intencionalidade de facelo, nos facíamos porque con recursos propios, non se deu unha línea de axudas para eso. Pero está claro que cando se piden as cousas, sexa de que sexa, e sobre todo, se son do grupo que facilita a aprobación dos orzamentos e estas últimas que nos facilitaron, pois eu penso que a xente está contenta coa actuación que se fixo ali, e iso é o que importa, non? Despois, tamén o goberno ten outros inconvenientes, como te dixen, como pode ser o muro de Roza, que foi un muro complicado de executar e con unha serie de parámetros que non se executaron. É dicir, o goberno dá resposta día a día ás demandas que veñen por parte dos vecinos, porque é verdade que ti tens unha serie de documentos aí, pero é certo que o día a día trae outra serie de outras dificultades que as temos que afrontar, que se levanta unha claqueta, que cae aquelo, é dicir, que temos que estar aí facendo e temos que estar aí traballando. Eu desexoche mucho de corazón, porque se dixe vai ben gobernando, pois irá ben a Ribadavia, eu como ribadaviense, para eso marchar de aquí, pois seguramente que tamén me vai ben a mí. Pero tamén che digo, o goberno neste momento non hai ningún tipo de abandono, nin no goberno, nin hacia o ciudadano. E penso que no tempo que levamos aquí, en líneas xerais, o goberno, por diferentes grupos que participaron delas, e diferentes concelleiros que pasaron por aquí, o leva feito ben. Honestamente, digoche que fantástico. Vale? A nivel económico, digoche que tamén en líneas xerais moi ben. É dicir, collemos un concello, é dicir, agora non vou dicir aquí un speech, é dicir, collemos un concello, a situación que collemos, é dicir, cada unha hereda o bollo mal, que nos claro, e no tema económico lle dimos a volta. Se non, se ti vas formar parte da seguinte legislatura, o verás e comprobarás. E podes acceder, igual que podes acceder agora, aos ratos e aos datos económicos e todas as problemas que está querendo. Por lo tanto, en verdad que nós estamos aquí porque queremos, nadie nos obligou a presentarnos, e se estamos de maneira altruista, non hai problema non. Ahora, desexo que formos un bo equipo, porque fai falta moita xente para traballar nos tribunales.
che digo yo que máis che desexo, porque se che vai ver aquí e se vai ver os próximos gobernantes e dame ver a mí como ciudadano. Xa que sabedes que non vou presentar porque sobre o dito Bueno, pasa de vez. tres propostas a tutti lo que diga. Eu, con isto, reivindico que o noso grupo vai fazer as cousas. Como aquí se dixeron cousas que, dende logo, notase, por certo, que están perto das eleccións. E aquí vimos a falar cada un. O sea, nós tamén temos que defender a nosa capacidade de traballo, porque a veces, cando, bueno, se dice que non se fai só propostas, claro, pero o día a día digamos, de as formas que se teñen hacia este grupo de goberno non son as aceitadas. En moitas ocasións, os meus compañeros e compañeiras creen que algún se excede nas súas apreciacións, ou moitas veces incluso se fan apreciacións de tipo demagóxico ou de tipo que non corresponde. E iso é parte de, evidentemente, as cuestións que ten que facer a oposición e que se corresponde como oposición, pero que era o que quería decir o meu compañeiro é que para conformar unha alternativa o próximo, dentro de 2 anos, vai haber que facer o mellor esas piruetas consisten en que moitos teñen que pasar a mellor deixar de estar no banquillo e poñerse a xogar. E aseguro que xogar é moi distinto que estar no banquillo e dicir que malo fan os demais, porque é a diferencia entre estar no campo a estar fora do campo. E eu, como tamén eu entendo moito deso, porque estuve moito no banquillo, pero tamén estuve no campo, sei que é moi diferente. E iso sin entrar a valorar que cada un, evidentemente, aporta, supoño, que ca mellor das disponibilidades e ca mellor das vontades o seu querer ao povo. Pero que non se pode decir, como se dice habitualmente, que este goberno non lle quere ao povo. Porque este goberno leva aquí moitos anos, como se dice moitas veces, porque é vontade do povo. Non foi vontade de uns que se levantan cada día e dicen que ben o facemos os demais. Ou que malo fan os outros. Porque ao mellor hai que decir que malo fixo a oposición ás comunidades. Porque se malos somos os demais, non sei por que levamos sistemáticamente este que fala, leva 4 eleccións seguidas sabendo que é ganar. Eu digo sin a mínima pretensión de ser prepotente, pero é unha realidade tamén objetiva, que non é unha realidade subjetiva. E se ten feito de todo para que non ganáramos. Esta oposición non lle nada. E eu digo ao portado de Ribeiro Común. A oposición que se fixo do Partido Popular con outras cousas a vivimos nós aquí. Moi graves, ademais. Eso sí que eran insultos aquí diarios e con outras cousas que se intentaron facer. Tamén estaba ben negado o goberno. E se intentou tirar a este goberno, todas, falo do Partido de Deputados, xa para que nadie pense noutra cousa. E se intentou de todo, pero os ciudadanos tamén son inteligentes, tamén saben quen traballa e como traballa. E con eso, quero decir, que eu para poñer en valor o meu goberno, porque vou poñer non só ahora, senón antes, teño que decir unha cousa que é, para conformar un goberno, onde estuvo aquí un alcalde, non vou dicir de que concello, porque non ven ao caso. O que me dixo entrar aquí era o seguinte, que eu digo con toda a impunidade, porque a verdade, os funcionarios viron que é verdade porque había un alcalde aquí. O que primeiro me preguntou foi, os concelleiros que tes aquí traballando teñen dedicación? E dixen, non, só hai unha rapaza que ten dedicación, a teño eu e os demais están aquí por amor ao arte, se me permite. Están da mañá, como calquera de nós, ata tarde, ou incluso a noite. E para iso hai que ter concelleiros e concelleiras que vienen aquí, e que sepan que, ao mellor, evidentemente, o Concello de Ribadeo ten moitas, non ten moitas probabilidades de pagar aos concelleiros que hai aquí, por desgracia. Que eu creo, e sempre o defendo, por moita demagogia que se faga despois, que tiña que haber máis concelleiros ao mellor que tuveran dedicación. Porque este concello exige esa dedicación. E vostedes na oposición, legítimamente, tamén nos exixen a nós que teñamos esa dedicación diaria. Evidentemente, os que cobramos a temos que ter, pero despois se exixe os demais. Porque se exixe a un goberno en conxunto. Ya hai concellos aquí, perto de aquí, que se ponen como exemplo, que hai hasta 4 dedicacións exclusivas. Tendo que e pico habitantes, Este é o concello de máis de 5.000 habitantes que pode asegurar de Galicia
no pleno de moitas cousas que se dicen ao longo do mes, tamén sei facer mítines, e tamén sei facer cousas, tamén o sei facer. E cando chega un momento tamén nos veremos. Non sei por que na cabeza, porque vostede o fixo aquí un mítin. Digo que eu teño todo o dereito tamén a expresar a defensa do meu... a cabeza porque non o crédito. Bueno, usted non dá crédito, pero eu non lle interrumpí. No, vostede me acaba de mencionar. Escoita, non se me ocorrería interrumpir o alcalde. Eu non lle interrumpí. Eu o que digo é que, dende logo, e volvendo ao espírito da moción, xa me gustaría a mí, para iso vou ao Partido Popular, que me chamou a atención moito a súa intervención, xa me gustaría a mí que outras administracións cumpriran con esta o que nós cumplimos con os meus grupos que hai aquí sentados. Porque, como dixo Javier, home, aquí hai tranquilamente un 70% do que trouxo Brais executado. É obxectivo tamén. Já hai outro 50 ou 60% que non estaba executado, que non estaba falado por ningún grupo e que tamén se levou adiante. Por que? Home, Javier non o mencionou, pero no Parque Empresarial hai obras que o 2016 e 2017 por 300.000 euros. Supoño que algún mérito tendrá este goberno, supoño. Porque despois decimos que non se fai nada. Home, eu podo asegurarle, eu sí, que levo aquí moitos anos, como dicen vostedes, que o millón nestes 2 anos houve máis inversión que moitas outras legislaturas. Moita máis. Un goberno en minoría, que somos 5, e que o facemos tan mal, pois bueno, benvidos ese país o mal que facemos. Porque cada vez que vayan vostedes, como por exemplo viñeron a San Pablo, tamén lícitamente, a exixir que fixéramos o parque, que fixéramos o camiño do Coto, que por certo tamén se fará, estamos compromisos adquiridos e postos en valor agora porque estamos executando. Eso nadie o pode discutir, e por lo tanto os vecinos non vou dicir que son interesantes. Pero tamén digo unha cousa, que é o que me chama a atención particular, que esa é a parte de intervencións que a mí me chama máis a atención, que é o Partido Popular que lle está dicindo aos grupos de esquerda deste concello que estaría disposto a fazer unha moción de censura de un sí, están dispostos a eso, pero díganme os votantes que están dispostos a pactar con BNG e a pactar con Marea. Díganme, eu non teño ningún problema en que vostedes o fagan. O que pasa é que lle teñen que explicar aos seus votantes. Seguramente non den crédito, e o digo totalmente en serio, que os grupos que a vostedes atizan cada vez no Parlamento e que lle dicen de todo menos bonito, que serían capaces de chegar a un acordo con eles aquí. Me parece unha cousa realmente curiosa. Eu non me interrumpí, pero digo que me parece moi curioso esa aclaración. Nós, evidentemente, como é algo legítimo e que ademais é democrático, o poden facer cando queiran. Ahora, eso sí, tamén digo unha cousa, por todo o PP. Non me creo nada que vostede teña esa intención, porque é moito máis sinxelo estar na cadeira que está vostede que na que estou eu. Eso é seguro. Eu non vou admitir porque evidentemente eso non sería a responsabilidade mía, sería a irresponsabilidade. De todas formas, acabando o tema, me fai gracia que vostedes fagan eso porque fala de valentía e nos dá a nos en cara, fíxese vostede, que nós aprobamos todo o que presentan os demais grupos ou que en todo caso nos abstemos. Nós somos conscientes do lugar que ocupamos, somos conscientes de que estamos en minoría, somos conscientes de que, ainda que eles fagan a súa labor de oposición, que a fan, evidentemente, con toda contundencia, somos conscientes de que temos que chegar a acordos, ainda que eles despois é a súa labor non recoñecendo de todo. Pero está claro que van facer o posible para que nós melloremos a xestión deste concello. Evidentemente, temos que aprobar as cousas que son básicas. Ahora, dito isto, nos dice vostede a nós, aprobamos, home, hoxe, as mocións que trouxeron os grupos, pois en algunas nos temos que abster, porque somos o goberno, e se as queremos poñer en marcha, vamos decir que non as estamos facendo, ou que non temos a intención, pero vostedes dicen que non temos valentía nós, que vostedes, no Parlamento de Galicia, legislan unha cousa, votan en contra do que traen eses grupos, e despois aquí aproban casi todo o que traen eses grupos, ou que traemos nós mesmos.
porque vostedes sí que aproban todo o que traen os demais grupos. Cando despois, volvo a decir, no Parlamento de Galicia, vostede levanta a man para moitas das iniciativas que eles mesmos traen aquí, vostede vota en contra. Vostede, non, vostede xa se explicou. Vostede foi que nos acusou a nós de falta de valentía. Claro, porque se non se merece votar a favor, digo, vostede aproba mocións como el remate, porque non ven ao caso máis, vostede aproba mocións como que hai que arranxar as beirarrúas da súa parroquia, e despois levamos anos aprobando eso e a Xunta de Galicia non fai nada por ello. Por tanto, xa lle teño dito que vostede ten capacidade tamén de interlocución e capacidade de chegar a eso. Tal como fai en outras ocasións, por exemplo, aproveitando que o alcalde está de vacacións para vir vender aquilo que non se fixe donde fai 20 anos. Pero eso, a mí desde logo non me preocupa, o importante é que se faga. Esa diferencia entre vostede e ele. Pero que non dan os desexos de realidade, porque a realidade, vou decir, non creo que pase porque vostede queira estar aquí na cadeira que ten hoxe, eso yo tenho que explicar aos vecinos. Entre outras cousas, por unha cosa que tamén vou a decir, a dedicación para este concello ten que ser máxima. Xa sei o que me vai dicir, que eu estou noutro sitio, pero a primeira é esta. Porque vostedes que acusaban deso, home, teñen que participar, e vou deixar máis aí, teñen que participar máis vostedes nas comisións que vostedes piden que se fagan, nas cuestións que xa temos establecidas, porque non lle vou dicir as que vostedes faltan, pero son bastantes e bastante importantes. Nada máis. Vamos a proceder a votaciones. Un matiz, o autor da moción entendo que sen o último turno e despois o alcalde. No. Sí. Vostede non me deu ao último turno. No, vostede dixo que rematado. Non dixen máis. E agora xa... Ahora xa... Un matiz. É unha constante nos plenos que nas outras mocións é normal. Vostede sempre quere... Poucas veces interven. Normalmente só interven cando hai mocións de reunión común, pero eso é legítimo. O que non entendo é que nas outras mocións que presentan o grupo autor da moción ten unha última agenda e despois é enviado ao alcalde, e aquí eu só teño unha, teño outra, son dúas e tería unha última. Creo... Sí, así o digo regularmente. Creo... E despois, por suposto, o alcalde que preside sempre Creo, se me equivoco, pido disculpas, creo que pedí unha segunda intervención ou grupos que non quixeran intervenir, pero entendí que non era así. De todas formas... Non, eu quería intervenir, claro. Pero, evidentemente, esta intervención... Non, é un matiz. Simplemente que conste para o futuro, eu agora mesmo, se dá o tema avanzado, eu non teño ningún problema de non intervenir, pero que conste que non se volva a repetir porque me parece que, bueno, é unha, cando menos, unha, a ver, está, eu creo que discriminante. Non, digo nesto, non a queixa de volar, en absoluto, pero, desde logo, así o dixo, seguramente para todos ou para... Non cabe lugar esa discriminación, nada máis. Vale, vamos a ver, me convinte que participen os grupos. A min, só teño dito en moitas ocasións, se algo ten que poñer en valor este concello, e o digo aquí, o digo noutros foros, é precisamente o nivel que hai por parte de todos os portavoces. Non é a primeira vez que o digo. E o digo con respecto a outros sitios, non vou dicir cales, pero todo o mundo me pode interpretar, donde para min hai moitísimo menos nivel. Quero dicir con isto que a min, que me gusta, evidentemente, o que fago, a mí non me preocupa o debate en absoluto. E se eu, en algún momento, pude ter, ao mellor, o erro, neste caso, de entender que era así, un problema, porque eu, como dice vostede, vou pechar, se quero pechar, o fago. Non teño ningún problema en que se teñen un último turno fago, porque creo que ao longo deste debate, digo, do pleno, así o fixe. Eso vai ser unha constante, porque vou dicir, non teño ningún medo ao debate. Para nada, non me parece sano ten que ser hecho. Por eso non se vai producir máis. Eu non teño
ninguna cuestión diferente de Ribeiro en Común, de Compromiso en Galicia, do BNG, que nin do Partido Popular. Eu interveño nas mocións que considero que teño intervir e nas outras que considero que non, porque o meu portavoz fai estupendamente, pois non o vou facer, porque senón tamén os plenos o de todas formas, vamos a votar e pasamos a seguinte moción que non nos queda hoy. Votos a favor da moción, votos en contra non existen, e abstencións. Queda aprobada os 10 votos. Non, pero xa non abstención. É igual, queda aprobada evidentemente por os dous grupos que neste caso votaron a favor. Pero Santiago de votar que está pasando. Eso tamén é. Anótelo despois que o Felizón de... Xa aclaraxe. Vale. O décimo moción para que o Concello de Ribadavia non permita que se cobran sobrecustes á cidadanía que paga tasas e impostos a través de entidades bancarias. Entendo que ainda aquí non veña tamén unha moción de Ribeiro en Común e, polo tanto, que lea os acordos do señor secretario e pasamos a debatir a propia moción. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión ordinaria de data de 19 de outubro de 2017, adoptou o seguinte dictamen. Moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia non permita que se cobre sobre a cidadanía que paga tasas e impostos a través de entidades bancarias. Que o Concello de Ribadavia, a través do seu goberno local, tome medidas e que exista as entidades financeiras con as que traballa o noso Concello que realizan esta práctica abusiva que deixe de realizar sobrecobros ou cargas a maiores a cidadanía que non se das da súa entidade realicen un pago ou unha transacción relacionada con o Concello de Ribadavia, sempre de acordo á legislación vigente. Que o Concello de Ribadavia, a través do seu goberno local, tome as medidas necesarias e oportunas para evitar calquera outra práctica que exista ou pode existir por parte de entidades bancarias que poden ocasionar sobrecustes nos pagos municipales e que suponen unha discriminación. Que estas entidades de non retirar esta sobrecarga que semilla que obliga a cidadanía a ser cliente de unha entidade bancaria, o goberno local procede a negociar con outras entidades bancarias que non realizan estas prácticas ou que sigue realizando as variedades se hacen técnica de libre, sempre de acordo á legislación vigente. Sometida a votación a proposta, o texto siguiente. Votos a PRON, PSOE, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego e Compromiso por Galicia, reservados de cada pleno. Bien, gracias, señora. Neste caso, portavoz de Ribeiro en Común. Gracias. Claro, Ben, esta foi unha petición registrada no verán, fai 2 meses, registrouse como un robo. Moitas das mocións que Ribeiro en Común trae este pleno antes son demandadas por cascales, normalmente por robos escritos ou demandas registradas no registro municipal. Nos entendemos que, cando menos, 2 meses é tempo máis que suficiente para poñer fin á práctica desde o noso punto de vista abusiva que exercen, cando menos, unhas entidades bancarias en Ribadavia que están a realizar sobrecostes a cidadáns que pagan impostos ou pagan tasas municipais e, por o mero feito de non ser cliente, ou ben teñen que irse ao caixeiro a realizar fora da entidade bancaria esta transacción, ou ben de realizar un traballador en unha oficina se lle cobra un sobre. A nos parecemos un abuso, parecemos ademais que un cidadán, cando exerce as súas funcións e as súas obrigas, cando menos o Concello, as administracións en xeral, en este caso concreto o Concello, deben poñer fin a esta realidade cando menos injusta. Nese sentido, proponemos que o Concello, a través do seu goberno, poña fin a estas medidas que realizan estas entidades financeiras e que, no caso de que estas entidades financeiras non queran retirar esta sobrecarga, evidentemente busquen outra entidade que si, cando menos, este robo de favor, por tanto, a moción de regulación que realizo aquí. Entendo que é o que vai a suscitar o apoio dos grupos e, se así, agradecer o dito apoio, nada máis. Vale, moi ben, como se especifiquei nas comisións informativas,
entendemos é que temos que velar sempre pelos intereses dos ciudadanos e parece-nos unha boa unha vez que se cambiou o texto da moción inicial en calle, sabemos de política e sabemos defender tamén os intereses dos ciudadanos. Entón, eu estou completamente de acordo en que desde o goberno se lle exixa a esas entidades que eliminen eses sobrecostes ou se non buscar outras alternativas con outros entidades bancarias. O meu voto é eso, no goberno. Nós tamén xa manifestamos nas comisións, nas intencións de voto, vemos que non é justificable que para facer pago do normal funcionamento dos impostos e demais tasas dun concello teñamos que pagar os sobrecustos simplemente porque a entidade bancaria lle apetece. Eu creo que os concellos teñen capacidade de negociación cos propios bancos e se poden chegar a acordos neste sentido ou por lo menos por vontade ao concello que non sexa para facilitarle a vida aos veciños, máis sabendo que a moitos incluso lle custa facer a estes pagos como para ter que pagar sobrecustos, non? E entón entendemos que é unha medida boa e vamos a votar favorable. Ben, nos vamos a votar a favor tamén, eu creo que esta é unha cuestión na que podemos coincidir todos, pero tamén comprendemos que a capacidade do goberno pode ser para negociar coas entidades, plantearlo, pero despois evidentemente as entidades hagan o que queiran e o goberno terá que tomar as medidas que poida ou que queira, pero tamén sempre dentro dunhas limitacións, que desgraciadamente aquí tampouco tes unha oferta bancaria extremadamente ampla, tes as entidades que tes, e con eso tes que traballar, eso é evidente, non? Nese sentido, nos vamos a votar a favor da proposta. Con alguna sempre se fixo. Ahora, gracias. Nos anunciamos o noso voto favorable nas comisións. Nos, cando o portavoz de Remedio Común Brais xa o facía como robo, fixemos eco del, porque entendemos que era un robo interesante e ao mesmo tempo un robo por parte do goberno que tiña que coller o guante, porque o que facían as propias entidades pois era o que entendemos abusivo. Así o trasladamos, e a verdade é que dende aquela pois non tiñamos constancia da situación que se estaba producindo. Unha vez que se presentou a moción na comisión, pois nos interesamos cal é a situación coas entidades que realmente o goberno ten máis tránsito, máis fluxo económico onde estou unha. Na cal nos presentou un informe dicindo que no exercicio 17, as transaccións que tuveron, sobre todo no verán, 330 tanto cos ingresos por deportivo como na piscina, que só lle cobraron ese ingreso a 10. Dese 10 foi pagado fora da oficina de Rivadavia. As oficinas de Rivadavia desde setembro non lle cobran a ningún. Vale? Eso foi o que nos contestou unha entidade que se quere pagar un pleno, o da facilite o informe se nos pode facilitar sin ningún problema. Que nos conteste pois a outra de maior fluxo que temos. Pero bueno, nós entendemos que onde a que nos máis doi a cabeza, porque onde cuide máis a xente, non é a cabeza por todo, pero onde máis cuesta, pois parece ser que desde setembro non está cobrando este tipo de polo tanto, pois de momento estaremos atentos a que eso se siga facendo así, e se a outra pois realmente non cumple, pois temos claro que temos que facer. Por lo tanto, o noso voto precisamente vai ser de forma acción. Entendo que está hecho eu, o primeiro dos outros grupos. No, máis que nada por lo que pasou antes, digo que primeiro que falen os outros grupos, si queren, que está hecho eu, e despois va a dar. Nada, en ese sentido. No, máis que nada, de novo, reiterar o
desexar que se cumpra esta vez algo que sí. A nos, o noso grupo, consta de bastante máis que 10 acertados, porque eu uso que lle paga tamén a cidadana, tamén ten que pagar impostos, e evidentemente hubo unha entidade que tamén a quería cobrar, a opción que me daban era que me fora ao que sei. É certo que nos seguintes exercicios xa se melhorou un pouco o servicio e xa un traballador que saía e acompañaba, pero non sempre. E había outra xente maior que evidentemente non sabía pagar o que sei, o cal ou le axudaba a un veciño ou tiña que pagar dentro e, por lo tanto, o consciente sobre o mismo. Os datos, a vez que ofrece os datos da entidade bancaria, faría unha case importante, xa que teñen antecedentes, cando menos, para desconfiar deles. En ese sentido, agradecer o apoio e que se lo acaba, nada máis. Muy ben. Entendo que por unanimidade. Muy ben. Vamos ao siguiente punto, donde nos diga que é o punto número 11, que é mocións, robos e preguntas que se formulen reglamentariamente. Ata donde eu sei, non hai ningunas preguntas por escrito, nin moción, non? Por escrito non, pero vamos a presentar unha moción con grupos de e de Río Común. Vale. Entón, si o que iba a decir ahora, se é unha moción que veña pola vía de urxencia, pois primeiro explicar a urxencia, votamos a urxencia e logo pois pasamos a ver. Bueno, como ben sabedes todos os portavoces, no día de onte mantivemos unha reunión con un grupo de veciños por o malestar xerado a raíz do acordo plenario do día 28 de setembro e do cambio de datas nos festivos locais. Dado este tema, os grupos de BNG e Río Común consideramos que unha opción para remediar este erro, e aí xa falo do nome do BNG, consideramos a aprobación deste acordo no pleno pasado a través de unha moción consulta destes dos grupos no pleno de hoxe se cabe a posibilidade legal e normativa de modificar estes 2 días festivos acordados no último pleno e cambiarlo. Digo, a urxencia é porque dos veciños xorde cando menos trasladase no día de onte e nos anteriores, e dai que se traia por urxencia. Votamos a urxencia neste caso, que está explicada, nós votamos a favor da urxencia, e agora pasamos ao debate da mesma. Cal é a proposta, cales son as propostas e demais. Non sei que é dos Asunto a Secretaría. Bueno, pues como decía, o pasado 28 de setembro aprobamos en sesión plenaria a modificación dos festivos e analizamos que a eliminación do martes de Entroido, despois de ter falado cos veciños que nos interpelaron por este tema, que foi claramente un acordo errado e equivocado, e así o queremos manifestar por parte dos dous grupos, e entendemos que de todos xeitos a eliminación deste festivo non pode ser un motivo para eliminar a actividade dese propio día, senón polo contrario, para implementar o Entroido en Ribadavia e as actividades que se desenvolvan nesas datas, porque creemos que é unha festividade cultural e forma parte da cultura galega, e creemos así mesmo que o Concello ten o deber de fomentar a cultura do noso povo e do noso país. Manifestamos que entendemos a situación na que se está a deixar a este pleno e ao propio goberno, pero unha situación atípica modificar un acordo plenario, mas vemos certamente que vai beneficiar ao conxunto da veciñanza, ou cando menos é o que a veciñanza
nas interpelacións que nos fai pola rúa e vía telefónica. Entendemos que está comunicado á Xunta o acordo tomado no pleno anterior, pero tamén entendemos que todavía a Xunta non ten publicado no Diario Oficial de Galiza o decreto de festivos de 2018 co que esperamos que haxa posibilidade de modificación deste feito. E así que solicitamos someter de novo a votación plenaria os festivos locais, se é posible coa legalidade vixente, establecer como festivo local o martes de Entroido o día 13 de febreiro de 2018 en lugar do 30 de abril de 2018 e transmitir o novo acordo á Xunta de Galicia. Bueno, en primeiro lugar, quería preguntar ao señor secretario se cabe a posibilidade de ese cambio efectivo. La Junta fija un plazo máximo de revisión. O sea, por otra vez se puede mandar. Yo entiendo que la Junta no va a tratarse, pero bueno. Vale. Y alguien que votó a favor, puedo Perdón. Vamos a ver, problemas. Pero entiendo que no se puede llegar a La Junta fija que el plazo máximo es el día 15 de septiembre de octubre. Ese plazo está vencido ya. Vale, bueno, pues una vez feita a aclaración, eu entendo que tuvemos tempo de abondo. Creo que se fixe unha valoración sensata e responsable. Decidiuse, bueno, ao menos por parte deste grupo, que o día 30 e o día 7 de setembro este ano, sin sacar os medios que ten o carnaval, no arreglo que ten, pero bueno, desde este grupo considerouse as fechas adecuadas para beneficiar o conxunto dos vecinos como debemos pensar sempre. O sea, ante o plantexamento de un grupo determinado, entendemos que este ano, pois, creo que é a decisión máis adaptada. Creo que hubo tempo para madurarlo antes de notificarlo, pero bueno, a ver xa, eu, de todas formas, a miña decisión está tomada con rigor, eu tamén escoito a moita vecinanza, e o meu voto, pois, como se dixo, os días señalados 30 de abril, porque entendo que ademais é unha ponte importante, un acontecemento importante que celebramos, un dos acontecementos máis importantes o día da Feira do Viño. Cada ano é unha das cousas que vemos que se está consolidando e que trae a máis xente pode beneficiar o maior conxunto da sociedade. E despois, evidentemente, o día 7 de setembro tamén nos basamos, este grupo basouse en que o día 8 sábado, o arreglo que teñen as festas patronais son, se cabe, tan importantes ou máis importantes que o propio carnaval. Entendo que tamén os traballadores, o conxunto dos traballadores do noso municipio, que teñen o día libre que corresponde por lei. En definitiva, eu creo que se pode implementar, mellorar, ao mellor o sábado de carnaval, pues, como alguna partida que teña, non sei, a Conselleira de Cultura ou o alcalde, o domingo de carnaval, pois, xa se pode ser efectivo tal cual, e en todo caso as actividades que estuveran programadas, pues, a cuestión é, pues, onde variar un pouco o horario, pero eu estou vendo desde fai uns anos para aquí que o martes de carnaval non ten aquí unha tradición como tiña o mellor cando eu era rapaz ou máis maiores recordadas. Entendo que non podemos ser pioneros en todos, temos unha festa de historia que é envidiable en toda España, temos unha actividade que se vai a celebrar pasado mañá, como é a Noite Meiga, na cal tamén somos pioneros e cada vez vemos que está máis consolidada, temos a mostra de teatro, temos a Feira do Viño, en fin, eu creo que unha vez que tomamos a decisión que hubo tempo de abondo, non porque un grupo determinado nos diga algo,
que nada, resumir un pouco a sustanza de onte para que os que non estaban presentes o teñan en consideración, os propios cidadáns que nos escoitan dentro das casas tamén o teñan constancia e teñan constancia. Hai un colectivo que se dixe aos grupos municipais, os portavoces, nos convocan unha xuntanza e nos demandan manter o martes de entroido. Hai que decirlo que a día de hoxe, o exercicio de xente de 2017, o martes de entroido, igual que outros exercicios, igual que outros anos, é festivo local, martes de entroido. Nese sentido, o colectivo, que ademais é o colectivo que organiza un evento de entroido como o Enterro da Sardina, nos pide aos portavoces este cambio. Este colectivo non menciona na propia moción, tampouco menciona o outro festivo proposto, só é relativo ao martes de entroido. O resumo da xuntanza, cada portavoz pode dicir o seu, por tanto, non vou a redundalo. O que sigue a misión deste portavoz é que este colectivo transmite a necesidade e a demanda de que o martes de entroido se festivo, se manteña o festivo e non se leva a cabo o cambio proposto polo goberno e adoptado por este pleno en setembro no pleno anterior. Nese sentido, o noso grupo preguntou cal é o objetivo, que elementos de análise e para convencernos temos que manter ese cambio proposto no pleno anterior. Este grupo, por lo menos o portavoz que les fala, ten falado aquí que a Feira do Viño funciona ben e a Feira do Viño está ben organizada. O teño dito en outros plenos e volvo a decir. Sin embargo, a este grupo non se nos dixo por que hai que cambiar o martes de entroido por un día máis na Feira do Viño. Isto non se nos dixo. Cal é o objetivo final? No pleno de setembro, o noso grupo manifestou, e así o recollo o vídeo, e así o recollo tamén a acta, de que nós estamos a favor de manter o martes de entroido e o reiteramos. Pedimos a consideración de novo, porque é legítimo que este pleno se manifeste cando necesite, cando estime e cando considere oportuno. Este pleno, ou algún membro deste pleno, traga calquer tipo de consideración deste pleno aquí a esta xuntanza, perdón, a este pleno. Pode facer sempre, non necesita autorización da Xunta ni da Administración, porque o Concello de Ribadavia, ainda que non nos parezca, é soberano nas súas decisións. Outra cousa é que as súas decisións sean vinculantes con outros. Iso é a outra cuestión. Entón, como envío ao secretario, ao seu preguntado, este pleno pode traer esta moción aquí, esta proposta aquí. Outra cousa é que a Xunta de Galicia, que nos dá o plazo hasta o 15 de outubro, nesta comunicación interna, vou a repetir, por lo tanto, non ten por que ser, non ten por que ter potestade ni obrigado ao cumprimento. Obrigado ao cumprimento si o ten o boletín oficial, o DOCA, neste caso. Pero é que no DOCA ainda non se é publicado. Entón, de alguma maneira, é unha pequena esperanza que estes grupos que suscriben a moción ten de que, no caso de que aquí salga aprobada, a Xunta nos pode ter en consideración este novo requerimento e este cambio que ao fin e ao cabo é decir, un cambio nun acordo do pleno anterior. E non pasa nada por decir. Pero, por suposto, o pleno está capacitado e legitimado para cambiar os seus acordos, sempre. Entón, os grupos se proponen eso, revisar o acordo anterior e traerlo aquí. Si se está aprobado, intentar que a Xunta, mentras non sale aprobado no boletín oficial de Galicia que o logra, podría quedar un cambio. Bueno, isto vai a quedar a expensas da Dirección Xeral que asina a comunicación. Que non trata de consideración? Bueno, non pasa nada, todos aprendemos. Agora ben, eu entendo que hai legitimidade máis que suficiente para traer aquí. Ribeiro Común e o BNG piden o apoio aos demais grupos para que se mantenga o martes dentro do festivo e non o 30 de porque entendemos entre as cousas que a Feira do Viño no formato actual funciona e se se quere 3 días o lógico
comenzar un venres e acabar un domingo. É certo que o ano pasado foi el sábado, domingo e luz que era 1 de maio festivo, pero, bueno, evidentemente o calendario va cambiando. Da data do outro nos non entramos en consideración, nos entendemos que pode traer polémica, pero como aquí se dixo, aquí hai unha enquisa, por certo, hai unha enquisa, o noso grupo si fixo unha enquisa, quizás non unha enquisa tan dunha masa tan grande como a que fixo estabelecimentos asociados, que tamén foi outra entidade que fixo unha consulta. Nesa consulta de estabelecimentos asociados, igual que na de Libro Común, por suposto, a mostra da enquisa era moito máis ampla de estabelecimentos asociados, pero sin embargo as porcentaxes eran parecidas, curiosamente, e o 60% dos enquisados por estabelecimentos asociados mencionaban que querían manter o 60% según os datos que nos deron a todos os grupos, e eu, bueno, a miña parella, como tamén ademais é socia, tamén os técnicos, pois sabía, entendo que o 60% fala de que quería manter dentro do festivo. Isto é o que din os asociados dos estabelecimentos asociados do Río. Tamén din que o 60% pensa que non lle perxudica, e co 37% di que se lle interesa, entenden que lle perxudicaría o cambio. Isto tamén hai que decir. Agora ben, nos entendemos que a festa, o entroido de unha festa potencial a estructuras municipais, é certo, e aquí se menciona a festa da historia, mencionase a de pasado mañá en Meira, pero claro que iso son parte de iniciativas veciñais e cidadás que o Concello, igual que a veciñanza, apoia, pero que sustente, que gestiona o fin do cabo son as asociacións. Entón, está ben, pero desde logo o martes de entroido sempre organizou o Concello, sempre o sistema principal do Concello, e nos entendemos que isto ten que seguir o Concello e a área de cultura a seguir exercendo e desde logo coa festividade de martes de entroido é a única posibilidade de poder facelo. Se se elimina a festividade de martes de entroido, entendo que o Concello va un paso atrás no apoio do entroido de Ribadavia, sobre todo os martes, e desde logo o entroido de Ribadavia quedaría coxo. E aí o motivo, ademais, como é de cita tamén, sería outra acción interesante e simbólica, que ademais cada vez ten máis participación social, e nos entendemos que ese é o principal motivo por lo que o Bloque Nacionalista Galego de Ribadavia e o Libro Común traemos aquí esta proposta e agradamos contar co apoio do pleno. Moitas gracias. César. Ben, bueno, vamos a ver, a verdade é que non sabíamos evidentemente igual que os restos grupos da presentación desta moción. Nos onte na reunión a que si acudimos, unha das cuestións que comentamos e que afirmamos foi que un dos principais problemas, non, das causas da nosa abstención no pleno do pasado mes de setembro era que entendíamos que, bueno, se había falado da misión de ter unha reunión para ter unha proposta consensuada ao pleno, esa reunión non se celebrara, se trouxe unha proposta ao pleno, nós como entendíamos que non se había traballado nesa proposta consensuada, por lo tanto decidíamos absternos. E a verdade é que agora nos pasa un pouco o mesmo. Agora nos chega unha proposta coa que non contábamos, nos pide que se nos posicione, e logo nós tamén o mellor que nos gustaría ter introducido a mellor outros matices, podíamos haber falado tamén do día 8, podíamos haber falado de moitas outras cousas, entonces, a ver, eu creo que cando as cousas se queren consensuadas é bo falarlas previamente. Si se queren utilizar para outro tipo de cuestión, entonces é mellor non falarlas previamente, sino traelas para pedir que cada un se posicione e despois colgarnos medallas ou elaborar bandeiras. Nos, dende logo, temos moi claro que si se chega a levar a cabo un acordo como foi inicialmente no mes de setembro, que se nos houvese chamado esa reunión colaboraríamos para facer unha proposta e, por lo tanto, intentaríamos chegar a unha proposta de consenso, e agora teríamos feito o mesmo. Por lo tanto, si aquela comete
tendo ese erro, a nosa posición foi a abstención, e evidentemente agora que comete o mesmo erro, nos vamos a posicionar igual, non vamos a ser. Vou a falar eu porque evidentemente estuve nesa reunión. Recoñezo a habilidade agora do portavoz do PP para salir dunha situación bastante curiosa. Recoñezo a habilidade no sentido que onte manifestou unha cousa distinta e digo habilidade ben entendida, ben entendida. Entendo que discurso sobre a moción... Sí, pero bueno, non vamos a estar aquí no tiempo, usted creo que se explicou máis do... Non temos problemas, non temos problemas. Sí, non teño problema, tranquilo, non teño problema. Eu vou dar ao fondo do grupo. Porque aquí xa dixen onte, xa dixen na reunión, eu creo que onte o que tiña que dicir. De todas formas, recoñezo esa habilidade por unha cuestión. Non estou de acordo na segunda parte da intervención, non estou de acordo na primeira por unha razón, independientemente de que o mellor mecanismo pudo ser menos aceitado ou máis aceitado, ninguén pode negar que o grupo de goberno intentou chegar a un acordo neste tema. Vostedes manifestaron tamén que era unha cuestión do grupo de goberno que daba a cabo e que o goberno non entraran a valorar a opción que nos queremos seguir. Tamén é legítimo, pero que nós demos a opción de que se nos presentaran alternativas tamén é verdad, porque neste pleno o dixen eu antes de comenzar. E se había outras opcións encima da mesa que se puxeran encima da mesa. Por tanto, nadie pode acusar ao goberno que é unha proposta pechada naquele momento. E digo, claro que é unha proposta do goberno, porque todas as que van adiante ten que ser proposta do goberno. Pero iso non quere dicir que as propostas sean sempre idea do goberno, que é diferente. Quero que quede moi claro, porque parece que aquí nos levantamos algúns e dicen non vamos a eliminar o marco de carnaval porque nos dá. Non, hai moitas opcións, hai moitas situacións que se deron ao longo destes anos e que nós entendemos que neste ano había que cambiarlas por un motivo, porque o día 8 coincidía, o día 8 da patrona coincidía en sábado, e nós manifestamos tamén a nosa, digamos, dúbida a deixalo no sábado ou cambiarlo no 7. Por exemplo, houve propostas aquí que pasara para o día 10, aquel día tamén estando na acta, ou que quedaran no día 8. Sí, están na acta. E dixo que vostede, tamén creo que está na acta, que vostede dixo que o día 30 me parecía caído. Tamén creo que está, Ao mellor falo de memoria. Non estou entrando en debate. Digo, está na acta, se está ben e se non está non pasa. Con isto quero dicir que vostede si que manifestou o tema do martes de carnaval, é verdade, pero tampouco digo unha alternativa a que os outros cal tiñamos que eliminar os outros. É o que quero explicar, porque está moi ben decir que non eliminemos o martes de carnaval, pero tamén está moi ben decir cal é a outra opción, e nós non a tivemos. Nós non a tivemos, polo menos pola súa parte. É verdade que o BNG manifestou o seu apoio, por exemplo, a que fora o día 30, e despois se dixo o contrario. De todas formas, non vamos a entrar nese debate, porque, mire, o dice anteriormente, xogar é diferente a estar no banquillo. E nós temos que xogar, e como goberno, evidentemente, e nós, evidentemente, temos que facer cumplir as cuestións que aprobamos, e que fai un mes que aprobamos, e que non, porque despois un colectivo legítimo, e que ademais creo que o fan ca o mellor vontade por unha razón, porque evidentemente viven o carnaval con toda a intensidade. Tamén non entendo moito que ten que ver o interno da Sardiña o mércoles, que non se vai eliminar con martes, por exemplo, se se quere facer, se vai facer igual. Evidentemente eu, é máis, se o dixen a algúns que saliron onte da reunión, e yo sigo poñendo encima. Como nós falamos aquí tamén de potenciar os outros días de carnaval, porque o mellor martes non funcionaba como todos, creo que somos suficientemente conscientes, ainda que queiramos decir outra cousa contraria, e o povo de Ribadavia o sabe tamén perfectamente, eu creo que era unha boa medida. E creo que é unha boa medida seguir con ela e intentar potenciar os outros días que temos. E nós, como goberno, que o dixemos no seu momento, nos comprometemos que tanto o domingo, tanto como o luns, incluso co enterro da Sardiña estamos dispostos, e a concelleira está dispostos a colaborar no eido de que, digamos que a parte que non vamos a utilizar os martes, pois que se entregue nos outros días. Eso non quere dicir que se vai a matar o carnaval. Eu creo que
eu volvo a dicir, eu dixen, e como non teño nada que esconder, me gusta ser honesto, eu dixen que os marcas de carnaval para levar ao mellor a moitas veces as comparsas é un auténtico sacrificio para elas. E outros que veñen aquí simplemente por o tema dos cartos. É a realidade da situación. E seguramente, eu dixen ontem na reunión, cando algún lle toque, se lle toca, e algún xa estiveron tamén no goberno, porque aquí tamén estuvo o PP, estuvo o BNG, que saben que o que estou dicindo é a realidade. Por desgracia, yo decía Manuel, e creo que decía, non no mal sentido. Eu tamén entendo que non podemos ser os millores nas festas históricas, non podemos ser os millores nas mostras internacionais do teatro, non podemos ser os millores na Temeira, non podemos ser os millores na Feira do Viño, que é a mellor que hai en Galicia, desde o meu punto de vista tamén humilde e como alcalde, e non podemos ser os millores. E, por lo tanto, a nosa idea, cando o Brais me pregunta por que puxemos o día 30, porque nós o dixemos tamén naquela cuestión. Queremos potenciar aquelas cuestións que están pitando ben, e que seguramente ese 60% tamén da hostelería e dos comerciantes, que ese 60% dicen que non vai afectar, tamén seguramente entenden que ese día 30 é bo para eles. Eu así o entendo. E por eso defendo. E como eu teño que defender o que anteriormente dixen, claro, cambiar plenariamente estes días, por certo, é moi recurrente que algún o fala, algún gobernante. Eu, dende logo, non o podo facer, como vostedes comprenderán. Vostedes quedan, ao mellor, moi ben, de cara a unha xente, ilícitamente tamén, pero eu tamén, e tamén o manifestei onte, tamén quedaría moi mal con, a mí se me preguntou, a través das redes, non a través destes mecanismos, por que se falara ca comunidade educativa. Eu non falei ca comunidade educativa, a comunidade educativa falou comigo, por unha razón, porque evidentemente eles iban a poñer ese día e os pais das nais lle preguntaban porque moitas veces dificultose para os pais das nais ter 2 días seguidos de ponte onde poder deixar os seus fillos. Entón, que lle decimos a eses pais das nais que tamén son un gran colectivo que ao mellor lle quitamos o día 30? Eu non estou disposto a eso. Eu, se tuvera un mes por diante, como anteriormente tuvemos, para palpar a realidade de máis colectivos, pois ao mellor podría tomar unha decisión. Pero é que neste momento non sei cal é a decisión máis aceitável. Non o sei. Eu sei a que trouxemos no seu momento. E, por lo tanto, teño que defender. Ora, a outra que vostedes dicen é xogar a supostos que eu, de novo, non podo xogar con eles. Unha persona que goberna ten que tomar a decisión. Ainda que lle coste o que lle coste a veces. Porque é así. E, ademais, hai outra cuestión. O dixen onte. Se entramos a valorar cambiar o día 8, que, por certo, tamén é obxecto de polémica, cal cambiamos? Porque tamén é obxecto de polémica. Non, sí, pero vostedes dicen de cambiar o 30. De cambiar o 30. Claro, pero non me entendeches. Estou dicindo... Non te quero entender, é distinto. Non, pero vamos... Non me queres entender porque non me queres escutar. Eu o que estou dicindo é... Tamén hai polémica co día 8, Brais, e co día 7. Este grupo non traen aquí. O podrei falar eu, como podrei falar eu como reflexión hacia os ciudadanos. Cal cambio eu como gobernante? O que tamén ten polémica do 7. Para que? Para que machaquen de que cambio o 7 é, en vez de cambiar o 30, ou viceversa. Porque ao final, a que me vai a caer isto, eu teño claro, eso teño claro, que tamén o asumo, porque nós somos responsables, non digo que os demais non sexen, pero eu teño que ser responsable por unha cosa que se tomou fai un mes, e que estuvo na prensa fai un mes, e que, por certo, hai colectivos que se dedican ao carnaval deste pobo que viñeron a falar da concelleira sabendo que ese acordo se había tomado para pedirle cartos para outra actividade que se realiza no carnaval. E non vou decir cal, por tanto, a sociedade non sabía. A sociedade non sabía. A sociedade non sabía. E, por lo tanto, pero non... Quería pedir cartos para comer, Celso, non o digo como... Perdón, deixadme falar. Non o digo como nada malo. O digo como reflexión de que sí se sabía. E si se sabía, e houve que non nos supo, pois bueno, pois como hai moitas decisións que se poden tomar no Concello. Non se pode decir que se van a facer actuacións determinadas que logo non se van a realizar. E tamén é así. Eu teño que asumir que a veces se digan esas cousas ainda que non se saben verdade. Pero o que quero decir, non temos capacidade desde o punto de vista de análisis da sociedade guadalhense para saber
para saber se isto é unha realidade dunhos poucos ou dunhos moitos. Non a teño. Así de claro digo. Non, nin vostedes tampouco, supoño. Claro, pero vostede apoyou, no seu momento, vostede apoyou implícitamente. Digo implícitamente porque non votou en contra. Non votou en contra. Claro, hubiera feito fai un mes. No, si non é culpa de nada. Si non é culpa... Vostede, mire, vostede o que intenta é botarle a culpa a quen tomou un acordo legítimo fai un mes. É a cousa distinta. No, si é vostede o que me interrumpe cada vez que fala, non se dá conta. Que prometo que queira decir interrumpe vostede. Prometo que despois queira vender. Eu non falo con vostede. Non se dá conta que ao longo deste pleno non me interrumpín igual. É vostede mismo. O que quero decir con isto é que ademais desas consideracións que vostede fixo, desas consideracións, hai unha que para min é a máis importante. A máis importante de todas, que é que este señor acaba de decir unha cuestión que como vamos a adoptar un acordo sin saber se se ajusta a legalidade. Eso non me dixo. Home, está dicindo que se non o sabe, se ajusta... Claro, podemos mandar, pois mire, iba a decir unha barbaridade, pero mellor non a digo. Podemos mandar o que sea. Pero eu, evidentemente, son o alcalde, vou a decir, son o grupo de goberno. Eu fixen esta consulta, ainda que vostede non o crea, algún o sabe. E a reacción dos funcionarios que eran sistema, eu vou dicir que alcalde, hai que ser serios. Porque nós temos encima da mesa os cambios de toda Galicia, non do seu, nin de outro. Se todo o fan, igual que vostedes, temos que esperar 3 meses a que tomen unha decisión, pois o mellor o calendario laboral dos traballadores non vai a ser posible. Eu digo yo que se vostede poda creer ou non poda creer. Eu lle digo mesmo, aquí hai moitas sensibilidades, hai moitas historias, e lle remato con unha cousa. Nós tuvemos unha cuestión clara, de que tamén o pide a sociedade, e ao mellor, a semana que ven, vostedes van a levar unha sorpresa de o que tamén é a legitimidade da xente cando presenta cousas. Eu lle digo que hai un colectivo moi grande de xente, pedindo que o festivo local se traslade ao 29, que era, e que me corrixan aqueles que saben máis desto que non, que eu digo, o 29 que era o día de San Pedro. E hai un colectivo moi grande que vai a vir con esa proposta sin saber desto. E, por lo tanto, non era o martes de carnaval, que era eso. Eu non estou a dicir que o martes de carnaval non se fora ver, no seu momento cando se cambiou. Pero eu lle aseguro que esa xente que está pedindo eso é moita. E as preguntas tamén dependen de como se falan. Claro, se lle preguntamos, vostede quer manter o martes de carnaval? Evidentemente que lle van a decir que sí. Pero a mellor lle teñen que decir, vostedes queren manter o martes de carnaval e cambiar o día 8 ou o día 30? A mellor que dicen que non. Entón, eu non teño esa capacidade de análisis para facer en 2 días. E volvo a decir, se tuviéramos por diante tempo suficiente, pois o poderíamos decidir con máis calma, como dixo César, e con máis, ao mellor, un criterio máis lógico. Se se busca outras cuestións, pois eu as entendo tamén, porque isto é político. Pero, dende logo, eu creo que somos o suficientemente conscientes da situación e, por tanto, temos que tomar decisións. E remato con unha cousa, que tamén hai que trasladarle á sociedade, porque aquí se cambiaron festivos, incluso pasando pola festa de historia, con gran polémica, por certo. E cambiamos con o día da patrona. E non pasou nada, quero dicir, porque isto é un acordo vivo, que o ano que ven pode se mudar, se non funcionase algo do que ten que funcionar. Porque eu tamén son plenamente consciente de unha cousa. Se eu agora realizo ese cambio, creo que algún yo dixo, se o goberno realiza ese cambio, se o día 30 de abril non funciona a feira do viño o día 30 por alguna cuestión e non é festivo, eu xa estou vendo a moitos dos que se dicen unha cousa, decir que este goberno non aproveitou unha ponte festiva que era moi importante. E tamén estou convencido que iso ocurre porque é condición humana decir iso. E, por tanto, pois nós temos que tomar unha decisión e non podemos contravir a decisión que tomamos fai un mes. Ese é o criterio máis xusto e máis normal que creo que temos, porque ademais non temos criterio para tomala, non temos o suficientemente acreditado que eso sexa mayoritario.
Ahora poden intervir os demais grupos que o consideren, non sei, porque o orden que seguides, habitualmente. Vale, pues entonces... Si queredes, vamos, así non hai máis. Un par de apuntes, a ver, que me deixe o turno. Varias cosas das que aquí se dixeron. Tampouco quero alongarme moito, porque creo que está claro. Pero, despois da intervención do señor alcalde, quedan claras dúas cousas, ou polo menos é a lectura que eu fago. O primeiro, que recoñece que non ten análisis ni capacidade de análise para tomar unha decisión. Estudio que fai un mes traendo unha proposta de cambio de festivo. Cambios de festivos, o lógico sería adoptalos en base a algo, en base a datos, en base a datos cuantitativos e cualitativos. O cal acaba de recoñecer que o acordo e a proposta do acordo adoptada no pleno anterior non ten datos ni capacidade de análise. Mal empezamos, pero a maiores tamén dice que hai funcionarios que dicen que hai que ser serios. Co cal tamén, principalmente, están dicindo que este cambio se pode levar a cabo. Evidentemente, quizás a súa noción deste funcionario é que falta seguridade no Concello de Ribadavia porque hai grupos pouco serios. Agora, está reconhecendo tamén que os cambios se poden levar a cabo. Non só o dixemos por activa e por pasiva. Voulle recordar a acta porque, máis que nada, porque non é real o que dixo. É dicir, recolle a acta que dice o portador de Reunión Común que o día 7 ou o día 10, ou se espera, o día 7 sería máis a caída. Día aquí, a acta. Pero que é mellor manter o martes de entroido. O día 30 de abril non lle vendemos comerciales. Evidentemente, isto que recolle a acta. Porque o portador que falou dixo que cos comerciales e sector o que falou este portador dixeron dixo. Evidentemente non todos os comerciantes. E por último, recolle a acta, se debe reivindicar o entroido en Ribadavia. Ben? Entón, creo que queda claro cal foi a posición de Reunión Común e por eso, ademais de a enquisa que fixo nos redes sociais, e por a decir que é equivalente nas porcentaxes ás que trouxe despois o colectivo a agrupación de asociados do Ribeiro, por eso, nesta proposta consulta por BNG, aquí non se recolle nada dese tema, en coherencia tamén co expresado ali e co expresado na propia enquisa. Entón, nos entendemos que isto é factible e este pleno está legitimado para facelo. Que se decide non facelo? Bueno, pois é tan serio como non facelo, pero isto, desde logo, como é soberano este organismo, desde logo entendo que aquí cada grupo ten as súas posicións e son legítimas. E unha última apreciación, porque dixo agora que o grupo de vecinos é importante, pois logo, o Reunión Común vai a recoller esa proposta como recolla de todos os colectivos, pero dice que están pedindo que o 29 de abril, el día de San Pedro, sea festivo. Bueno, 29 de abril, según o meu comentario, entendo que é domingo, co cal non entendo como será para o 2019, pero para o 2018, para este exercicio, non pode ser. Entón, é unha solicitude que cando chegue, Reunión Común a ter en consideración e desde logo estudiará, porque para nós as solicitudes e a demanda dos grupos e dos colectivos e dos vecinos deste municipio deben ser tidos en conta en condición de igualdades e sin discriminar a ningún colectivo se saca el sesa. Se máis, paso a palabra por favor de maneira. Eu, en primer lugar, quero manifestar que a idea da moción non consideramos que sexa un problema que o goberno faga a lei, moito menos. De feito, coincidimos con gran parte da argumentación que acaba de manifestar o alcalde. Naquela altura, o BNG, que fai un mes, os datos que tiñemos, porque, como ben dixo o alcalde, non temos a capacidade de analizar a toda a sociedade ribadaviense e víamos a caído, e pola banda seguimos vendo a caído o 30 de abril como unha data boa para celebrar un festivo, dada a situación do propio de que se lunse a haber un festivo despois, mas eu creo que os nosos vecinos e non só o colectivo que nos falou onte,
portavoces os teñen parado múltiples veciños ao longo desta semana e teñen manifestado diversa argumentación que a este concelleiro, que volvo a decir, considero que foi un erro a decisión tomada por este grupo, nomeadamente por mí como portavoz do grupo na altura, pero creo que as nosas veciñas nos fixeron, ou cando menos a mí, facer ver unha realidade porque nós naquel momento non contamos ou non éramos conscientes do que podía conlevar. Eu si coincidimos e manifestámoslo o propio día do pleno que o marcos de carnaval a día de hoxe non ten contido e a xente non está ese día na vila, é unha cuestión que analizamos e podemos estar de acordo, mas este grupo que non pensou é o que non analizou é o efecto que podría ter tanto no día anterior, no luns, nas actividades que se fan o luns e na noite, fundamentalmente na noite do luns, como no día do mércoles. Eu creo que é legítimo aceptar os erros, ainda que coincidimos coa argumentación do goberno, eu creo que é legítimo aceptar os erros, entender que se cometen erros porque, volvo a decir, non temos capacidade de coñecer todas as casuísticas. É certo que tampouco é algo consensuado polo conxunto da poboación, porque nunca vai ser nada aceptado por 100%, pero sí que, xa que temos un grupo de veciños que aparte son activistas sociais na vila e nos fan esta solicitude, e nos, eu cando menos este grupo, non ten argumentos para decirle que non, e a parte fundamental, porque sí que podemos estar de acordo na celebración no estado festivo para o día 30, pero a verdade non temos argumentos para continuar con 30 e non aceptar a argumentación que estes vecinos nos trasladan. E digo estes como moitas outras que ao longo destes 3 días, incluso algúns a semana pasada, nos teñen manifestado. O que pasa é que cando un cho di, non pasa nada. Se cho din dous, tampouco, pero se ves ao final que che vai dicindo moita xente e che van dando argumentos distintos, ao final vas entendendo que igual o problema tivechelo ti a hora de facer o plantexamento distinto. E eu quería deixar claro isto, fundamentalmente, que o erro foi deste portavoz, que entendemos o posicionamento dos veciños, pero que tamén entendemos a argumentación que por parte do goberno se ten esgrimido e que a presentación da moción, digo, contestando ao Partido Popular, o primer punto é someter de novo a votación plenaria os festivos locais, pero o que pasa é que a realidade é que non temos marxe de manobra e a realidade é que hai un documento da Xunta que nos marca os plazos, entonces non poderíamos esperar a un mes vista, que sería algo idóneo, non partindo da realidade deste caso, non que sería unha modificación. E eu creo que, bueno, se vai haber unha proposta do 29 de abril, pois teremos que ter en consideración o foi un festivo tradicional na vila. A propia Feira do Miño naceu para sufragar os gastos da festa de San Pedro, por el cual, con todo isto da consideración, podemos valorar para 2019 o que facer cos festivos de novo mes. Eu considero que era cando menos este grupo tiña que traer esta moción a pleno por responsabilidade coa xente que así non lo pedía, e de todos os xeitos eu creo que non perdemos nada por aprobarla, e por que a xente sí que se sinte non insultada, pero vamos, que non lle gustou este cambio e creo que manterlo tampouco sería gran problema. Bueno, eu teño que... Bueno, vos... Perdón. Claro, entendía que pensábamos, ¿no? Por eso... Aprende con despechar. No, bueno, claro. Non para Digo, máis que nada, hai cuestións que eu entendo
Sí, perdón. Foi erro, porque, desde logo, a ver, eu cando dicía antes, é porque perfectamente hubo posibilidade nas horas que houve de poder traer unha moción consensual e demais, se non se quixo facer, pois é cousa dos grupos que a propoñen neste caso, non dos demais, xa non digo falo do Grupo Popular, facer o máis extensible a calquera grupo. E ademais, vou poñer un exemplo gráfico que creo que se entende perfectamente. Nos, se quixéramos agora facer oportunismo, tiñamos moi sinxelo. Votamos a favor, somos 6 contra 6 e descargamos a responsabilidade no voto de calidad do alcalde. E nos quedamos tan anchos. Porque, a ver, nos tamén estamos aquí para ser coherentes e para intentar ser serios, que cando se nos plantea unha cuestión, un acordo que nos podíamos traer consensuado, igual que foi inicialmente, nós nos abstivemos porque non se viña consensuado, e agora se nos quere facer o mesmo porque xa hubo posibilidade de plantear e traer o cambio, incluso adoptado por todos os grupos. Se quixo traer solo por dous, bueno, pois evidentemente nese caso a nosa posición é a que manifestamos e nos vamos a estar. E xa digo, sería para nos moi sinxelo ahora mismo descargarnos de toda a responsabilidade de todo o peso, dando a favor e cargando o peso no voto de calidade do alcalde. Nos creemos tamén que de vez en cando pois as cousas se deben facer de outro xeito e para eso nós tamén defendemos que se cargando todo xeito. Empezo por o final, e a responsabilidade do alcalde ya seguro que va a ser a que ten que ser. Por menos este é o último ano, tendes o outro turno, non te preocupes, non te cheguei eu. Estou non preguntando, sí, pero non estou preocupado. Pero digo que xa dixe. Escoita, claro, é que xa dixe, xa lle dixen o portavoz do PP. Non, claro, pero yo dixe, agora falas ti, despois que vas a querer, claro, vas a querer explicarte outra vez, ou volver a decir o que eu non dixe, porque eu non dixen que fora o 29 o que eu propuña, como dixeches ti, que está grabado aquí, que xa sei que o 29 é domingo, non, é que o que me dá a dizer é que me dixo. Hombre, o dixo vostede, que sabíamos que o 29 era domingo, onde está chegamos. Cando miramos, si, ou se non vou ir a como norma, porque o 29 era o día festivo. Volvo a decir, vale, se vostede non o sabe, pois parece que non. Entón, o que digo é que hai un colectivo de xente que como norma quere o 29, e que se vai vostede sorprender, porque así mo trasladaron, pregunta sempre de que se vostede quita o 30, porque parece que non o entende, ao mellor ese colectivo de xente non pode ben. É claro que non entendemos. Claro, é moi sencillo, é moi sincero, moi sincero. Vostede ten unha posición que xa lle dixen no seu momento que era legítima, que vostede foi a que a defender, e por tanto a vostede non lle estou dicindo que vostede fose responsable, porque foi o único que o dixo. Entón, ainda dándolle a razón, parece que ten algo que decirnos, ainda dándolle a razón, facer guerra, entre comillas, de algo que lle estou dando a razón. Claro, pero parece, eu lle dixe, se non me interrumpe, no, digo guerra, cando vostede lle din a razón na primeira intervención, dicindo que vostede había proposto martes, e que vostede efectivamente era o que tiña razón na súa defensa desta moción, porque só había proposto, e vostede ainda así non lle vale. Pero eu o que lle digo é que nós, non é que non teñamos, como vostede dixo, acaba de recoñecer, dándolle unha volta, que sempre fai, de que vostede non ten a capacidade de análise. Digo de volver a facer outro cambio. Non a teño. Eso o repito. Porque o que me propoña un colectivo non teño a capacidade se non consulto con máis. Eso expliquei. Con paisanais, con diferentes hosteleros, con diferentes comerciantes, porque o 60% dixo vostede unha forma. Pero hai un 60% que dice que tampouco lle vai afectar e que se fixo así a pregunta. E, por lo tanto, eu creo que tamén é para ter en conta, porque ao mellor, ese 60% pensa, volvo a dicirle, que o día da Feira do Viño, que para nós é bo. E esa é a nosa posición. Porque tamén te digo unha cousa, e tamén non se pode dicir que dixen unha cousa contraria. Porque eu podría decir aquí ao mellor grupo de goberno, defendería que en todo caso, se houbera tempo para facer un cambio, fora por o do día 7, non por o do día 30, porque nós o do día 30 defendimos. E ao mellor era máis acaído, como
dixe vostede, cambiar o martes o que íamos manter por o día 7 que cambiaron por o día 30. Por que non? Fágame esa reflexión. Por que non Faga esa proposta vostede. Non, pero eu non podo facer unha proposta diferente a que fixe. Digo, Vale. que eu fago esa reflexión porque le digo, e tamén o dixen antes, como decía César, que hai moita xente que tampouco le parece ben que hubiéramos cambiado hoy. Sempre vai haber colectivos que non lle gusta. Vai haber colectivos que eu te podo dicir, con vostede falaron xente, sí, e comigo tamén. Comigo tamén fala, que son o alcalde, tamén fala na calle, e lle podo asegurar que hai moitos obreros e moita xente que traballa en distintas fábricas, en distintos traballos, digamos, por conta deles, non por conta deles, sino por conta contratados, que evidentemente tamén lles gusta o millón os festivos que temos, por moitas razóns, que se explica. Entón, eu o que digo é que contradecirnos nun acordo que fai un mes, que alguén agora viu que despois dun mes non está ben, pois eu non o podo facer como goberno. Creo que o dixo o portavoz do BNG perfectamente. O portavoz do BNG fixo unha exposición do que quere defender ahora, que me parece tamén lícito, pero tamén por outra parte puxo en valor o que estamos facendo nós, que o goberno ten que facer unha cuestión, evidentemente, ainda encima legalmente non temos toda a capacidade de saber se se podría producir, por tanto, eu non podo tomar decisións nese sentido agora, porque non o podemos facer, así de sincero, sin ter diante colectivos. Eu vou dicir, se eu tuvera 15 días, unha semana, para distintas xentes, e ver agora cal era a posibilidade de cambiar un por outro, ou outro por outro, nos atopamos con sorpresas. Igual de repente lle digo que ahora cambiamos co martes e nos aparecen os do 8 tamén dicindo que ver por que non cambiamos. Tamén lo podo dicir, e tamén lle aseguro que iba a pasar. Entón, a responsabilidade implica eso. Eu entendo o da xente que lle pode parecer mal, pero tamén entendo o da xente que lle pode parecer ben. E cando un toma unha decisión, pois xa digo, isto non é unha cuestión inamovible, porque o ano que ven temos a capacidade de mudar cousas. E ademais as realidades, como decía vostede, son distintas. Non é o mesmo que instauremos o 29 e que coincida domingo que teremos que cambiar para 30, evidentemente. Pero digo como filosofía, habrá que decidir claro. Eu cando digo que non teño ahora datos é por eso. Non que non os tuvera anteriormente, porque anteriormente tomamos unha decisión consciente do que era. E César, volvo a decir, o único que non estou de acordo co Partido Popular é non é igual, desde o meu punto de vista, esta proposta que se trae, que a que nós fixemos, porque nós, quero que quede claro, vostedes despois fixeron o que legítimamente tamén queren, quero que quede claro que nós puxemos encima da mesa a problemática que había para que se negase. E iso non se pode negar, e, por tanto, nós fixemos alarde de unha cuestión que, o dixen sempre, ten que ser por o máximo consenso. Cando non sabe, pois evidentemente, pois non ten que tomar decisións. Que nos vai costar ao goberno que moitos nos critiquen e sobre todo cando chega o martes de carnaval se diga que marcamos o carnaval, etc. Son consciente de, pero tamén son consciente de que o martes de carnaval neste podo non funcionaba, tamén son consciente, e por lo tanto tamén son consciente de que a chega a feira do viño e nos digan que está ben ou vaya a ser ben, tamén espero que tamén que digo. Eso é así, espero que nos lo digan a todos, por certo, non só e esa é unha realidade que volvemos a defender e que non temos como goberno, a mí se estuveran os grupos da oposición preferimos o destino. Bueno, xa sei, pero eu como estou preparado para estar nesa silla, son consciente do que ustedes me están transmitindo, son perfectamente comprendo a comunicación que traslada, xa o dixen antes, pero comprendo tamén a capacidade de emenda do grupo e a capacidade de escoitar a unha parte, porque nunca podemos escoitar a todas as veciñas, a unha parte dos veciños que nos trasladan isto e nos convence, porque ao final nos formamos parte da ciudadanía e a ciudadanía ten capacidade de convencernos da súa argumentación. Pero deixar isto claro, porque ao final este é o grupo que está a manifestar unha visión distinta que manifestou naquele momento e quería deixar isto claro, ¿no? Que eu creo que que somos conscientes tanto das dúas partes
e a decisión que tomamos desta vez é traer esta moción e é o criterio que seguimos. Me parece ben, xa dixen que é legítimo e entendible. Non compartido, pero entendible. Un minuto, porque eu creo que o debate está clarísimo e creo que foi positivo traer máis que nada, porque o que lle pedí antes a palabra ao presidente non era para responderle a ele, que supoño que pensaba, non? Para responder o seguinte, onde hubo unha xuntanza un colectivo con todos os portavoces, ali hubo grupos que chegamos a un compromiso de manter unha posición, chegamos a un acordo e un compromiso de defender a demanda dese colectivo, dese colectivo, e agora o que non vale é xulgar o método de acordo, o método para escudar unha posición propia. Entón, eso non vale. Hubo xente e o portavoz do Partido Popular se comprometeu con ese colectivo para traer unha posición favorable a este cambio e con martes dentro de fora festivo, e hoxe aquí se escuda en non sei que dun procedimento de que se non estaba avisado, non. As excusas de procedimento non hai lugar e aquí é unha consideración, ou se apoia ou non se apoia. Entendo que o grupo de goberno non apoia e o de compromiso tampouco apoia, e é legítimo, porque además na reunión non o dixeron así, xa o dixeron así. Entón, eu entendo que escudarse agora en métodos e tal non vale logo de justificación para cambiar a posición. E último, e isto é unha reflexión xeral, eu non entraría en esta cuestión, pero creo que en relación á moción que Ruín Común se presentou, que é o regulamento que data do 2008, se chama participación cidadana. E aí temos un regulamento e mesmo se recolle a posibilidade de consulta cidadana. Este grupo e o bloque, entendo que tamén pensa exactamente o mesmo, porque ese regulamento data desa época, entendemos que a consulta cidadana neste caso era moi atraída e non se fixo. Por lo tanto, vostedes dicen, hai un colectivo que quere pedir que o día de San Pedro o Brasil volva a ser festivo. E a nós parece moi ben. Agora, para dirimir estas cousas non é mellor cousa que consultar a ciudadanía e agardo que a 2019 por lo menos se leva a cabo esta medida. Para nós sería máis acaído máis democrático, nada máis en minutos. Só un pequeno matiz é que non se rematamos, porque creo que xa, como dice vostede, estaba sin ánimo, dende logo, de defender o partido, non serei o que lo defenda. Eu creo que o dicen no sentido de que se se quixera chegar a un acordo, probablemente se hubieran falado con eles, ao mellor estarían metendo Outras veces falan. Eu non iba a entrar en eso, digo que... Por favor, todos. Digo... Facer o xogo alcalde tamén existe. Digo, non, eu creo que o xogo alcalde, cando hoxe acaban de decir que farían un goberno como ustedes, creo que non. De todas formas, o que digo, para que se entenda, sin ánimo de defender a Partido Popular, moito menos, eu entendo que eles tomaron un acordo e que se podía haber traído aquí e hubieran metido, como dicen, nun problema ao goberno tamén. O goberno se está metido nun problema igual, porque ao final, eu cando leo as cuestións, sempre, independientemente de que o Bloque hubiera aprobado, e que o PP se hubiera astido, e que o Manolo se hubiera... A culpa era nosa, eso teño claro, porque o leo e tal, e incluso o leo de xente que comparte militancia con algún dos grupos que votou a favor, non? Pero, bueno, este é o xogo que hai, evidentemente, eu xa sei de que vai isto, xa leo moito tempo para saber de que vai. Xa sei, e que a algún non lle gusta, con fortuna veces é eso. Pero non o digo, ollo, porque se trae desto. Porque hai unha cousa que non me gustou do que se dixo que é que os matices son importantes. Quer dicir, que non compartimos ou que nós non estamos de acordo no espírito do mellor de comer. Non estamos de acordo no método que se vai facer agora, porque a mellor non temos, volvo a dicir, non temos a base suficiente para facer. Por que non se fixo consulta? Pois mire, como non se fixo moitas cousas, pero tamén digo un matiz, e non o digo por vostede, despois dun mes, todos podemos tempo de facer consultas. E os ciudadanos tamén teñen que saber que é igual
Imagínense que isto estuvera supeditado a unha exposición pública, e houbera pasado un mes, e houbéramos aprobado. E algúns, tamén lexítimamente, podían decir que non houberan visto o que acabamos de aprobar de calquer outra cuestión, E nós tamén podíamos traer aquí, calquera de vostedes, unha moción dicindo que eso había que cambiar, pero a mellor era a oportunidade de haberlo feito durante ese mes por parte dos ciudadanos. Quero decir con isto que a veces os gobernos teñen que tomar decisións que non lle gustan a unha parte dos ciudadanos. Pero e concluyo que é o que a mí me gusta que nos queremos poner. Eu creo que vai funcionar ben o día 30, así o desexo e así o creo, porque para mí é importante. Tamén hai que recordar que aquí se fixeron cambios para outras fechas da Feira do Viño que non funcionaron. Algúns dixemos que non iban a funcionar. Tamén, despois, se viu claramente que non funcionaban e seguimos con ela o ano seguinte. Era claro e evidente que non iba a funcionar. Con isto quero decir que todo se pode mudar e todo se pode ir vendo que a xente que o vaya facendo. Agora, digo, eu me quedo con eso, que o 30 ten que funcionar. Co día 7 intentaremos algúns leer algunha orquesta, como digo claro, para que algún non se sinta tamén ofendido. O día 7 e facer algunha cousa máis para que a festa se saiba o que teñen que ser, e tamén ten que funcionar. E tamén digo outra cousa, tamén seguiríamos tendo algún concerto, eu o intentaremos, porque creo que tamén vamos na boa liga. Pero digo, esos dúas festivos poden ser vos. Igual que o martes, ao mellor pode ser bo cando se saca la doceta. Non, digo con isto que é co que nos temos que quedar. E volvo a facer un chamamento para o seguinte, que é que se hai cartos, se se poden emplear para outro tipo de días no carnaval, que aínda están a tempo eses colectivos, que os invito a participar, a reunirse con nós, non temos ningún problema, como le dixemos onte, e transmitirnos, se teñen outras ideas, como tamén saliu antes na reunión, que tamén ouvimos, para potenciar e mellorar unha desas cousas. E nós estamos dispostos a facerlo. E con iso nos quedamos. Por tanto, se erramos, estamos sempre en ocasión de facer o trabalho que vemos. Vale, bueno, creo que xa foi da boa. Votamos. Votos a prol da moción. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois fica recitada a moción. Non sei se tendes alguna outra moción, entendo que non. Non sei, logo se preguntas que se formulen regularmente. Xa estás, non? Bueno, moi ben, xa non quero alargar demasiado, estamos espallando todo. Recordar unha vez máis ao señor concelleiro das infraestructuras ao ano, os paneis siguen cortados, as fontes siguen sin funcionar. O doutor de Santo Domingo sigue abarcando, por favor, Robles, que vaya haciendo esas pequenas cosas. E nada máis, quero estender mis años. Moi ben, gracias Manuel por a oportunidade. Brais. Gracias. Varias, tamén moi rápidos. Por suposto, recordar o logo dos anteriores plenos que se tiveron en conta de hoxe, reiterados e non vou a nomear para entendernos. Outra petición que facemos é un cambio de normativo, por menos modificar, ver a posibilidade de que os días de feira as autocaravanas que están no parque de autocaravanas non quedan prisioneiros ali na feira e teñan un mecanismo para entrar e sair. Podemos ter un parque de autocaravanas que dúas veces ao mes queda bloqueado. Respecto aos sardinillos e ao proxecto que xa mencionei con anterioridade, pedimos que se cumple o acordo da solicitud do plan provincial de diciembre de 2016 e se construa o baño e o proxecto se quede relativo só a pequenas melloras tal e como se demandaba nesa solicitud aprobada aquí en pleno. Respecto á moción aprobada no anterior pleno, pedimos de novo e exiximos que se cumpra o acordo que recollía a moción sobre trabajos e a sacar a
empresarial pedimos y demandamos que se retome con enerxía e con máis ímpetu por parte do goberno os contactos e as xestións pertinentes para que, unha vez por todas, se libere o solo que está ocupado por xente que especulou, porque comprou para especular, porque xa pasaron X anos, xa non temos contratos e están demostrando que compraron para especular e desde o goberno non desde estudo se atopou unha solución. Pedimos que, unha vez por todas, se realice. Desde o noso punto de vista, de nada vale investir e enterrar dinheiro ali na mellora, sí, é certo, na mellora, se non hai unha triste parcela na que ubicar unha empresa. Respecto ás beirarrúas de Muñoz Calero, xa mencionaba tamén en xa palabras neste mismo pleno aquí, mencionar que hai partes desa rúa, dese arranxo, que están pensados aparcamentos e que non collen unha motocicleta. Por lo menos un automóvil de tamaño mediano non colle porque aparcas e queda medio automóvil fora na calzada. O cal, aí, ou se fixeron mal as medicións, ou desde logo non hai competencia para poder aparcar ali. O cal, habría que pintar e avisar e colocar sinalización pertinente de se se pode aparcar ou non se pode aparcar. En relación á obra do Castelo de Redaria, que tamén se mencionou neste pleno, e se aludiu a ela, o noso grupo de e xa demandou que se cumprira a lei de contratación do sector público. Pedimos, demandamos que un técnico municipal, por suposto con competencias na materia, realice un informe que valide e compruebe o cumprimento de que estas obras e os contratos declarados pola empresa adjudicataria son correctos e corresponden coa realidade das obras centralizadas que, polo tanto, cumple a normativa vicente de lei de contratos do sector público. Digo isto porque o Secretaría de Alcaldía se nos trasladou un documento asinado pola empresa concesionaria, pero o noso grupo non está pedindo que un técnico municipal, é dicir, que a competencia que tenga o Estado municipal, que teña competencia, que teña capacidade técnica, realice dito informe e corrobore e comprobe que a empresa esta adjudicataria si as obras realizadas se corresponde co que ela declara nesa declaración. E máis que nada, pedir de novo as contas da Festa do Portal, que xa as pedimos en comisións e non temos noticias dela, e xa que aquí se falou ao longo do pleno de alguna maneira de que había moitos concelleiros que tiñan vontade, que traballaban moitas horas, a mí constame, e non vou a poner en dúbida, pero que sí pido de novo, e además é unha moción que se cumpla a moción respecto aos horarios, e que cando menos os concelleiros e a concellera e o alcalde que teñen dedicación exclusiva cumplan o horario de atención ao público que presentamos e se aprobou unha moción presentada polo noso grupo. Sen máis, moitas gracias. Bueno, todos os robos como tales, hai cuestións que dende logo non poden quedar contestadas. Por exemplo, non é certo, por moito que se diga, as redes sociales non son as que fan política, non é certo non, pero eu podo contestar os rolos que se fan en función do que digo. Non é certo que, por exemplo, os autocaravanas teñen que echar, ainda onte un camión bastante máis grande a operadora, creo que o ten que saber. Tamén aproveito para dicir que ao Partido Popular, que foi o autor da moción, que están facendo as técnicas cando queiran e cando teñan para ver a valoración da propia Alameda para saber se entran todos os feirantes ou non, e darle as posibilidades de facelo. Probablemente non, o día 10 terei unha reunión cos propios implicados e cos feirantes, para que vexan tamén que hai vontade, para que se teña información. Tal é que perdón, é que ayer andaban a protestar porque dixeron que iban para Leonza. Non, por eso quero que se acaben con tonterías. Non se acaben con tonterías. Xa non vou traballar, pero antes de tal. E logo, por demais, como robos como tales, e lle digo unha cousa, no Castelo, cando se pasa a vostede a información, que son conscientes de que se le pasou, se le pasa a información non solamente
a cada empresa. Se lle dan uns contratos os cales esa empresa fixo con outras empresas. E os contratos mercantiles están para cumplirse. Se ten alguna dúbida dos contratos mercantiles que emplea alguna empresa... Non, pero contesto eu, pero digo eu. A técnica municipal tamén ten que certificar esa obra. Non sei se o sabe, porque precisamente esa obra era unha das que ten que certificar a técnica municipal, porque así o exixía a Xunta de Galicia. Non porque o exixa vostede, senón porque exixe a lei neste caso. Neste caso, non noutros que vostede ten pedido e non existe. Con iso quero dicir que tamén nós poderíamos agora salir a decir moitas das cousas que se dixeron con respecto ao sistema ou poñelas noutros sitios. E non o vamos a facer, porque como vostede dice, que tamén tomamos nós así, isto é política, e non vamos judicializar a política. Pero moitas veces hai que ter tamén cuidado co que se dice. Non o digo por vostede, simplemente, nin porque vostede non o poda facer legitimamente políticamente. Digo porque a veces se pode dar a entender cousas que non son. Neste caso, como queda acreditado, como ten vostede no seu momento, no seu poder, porque lo pasamos, queda acreditado que os contratos son os que son. E eu, desde logo, non sou quen para decir a algún que contrataron que les pagaría, supoño que sí. Con isto, quero quitarme esa polémica de encima, porque a verdade non pode estar. Pero vai. Sí, non, logo ten, porque a certificación, vou dicir que ten que ser unha técnica municipal. A técnica municipal non ten que saber que contratos para as empresas. Eso é o que pido. Non, pero eso non pode saber. Nas comisións fixen traslado de un robo para que se traslade a empresa que gestiona a estación de autobuses para a limpeza do reo, que ya saber se lle trasladou. Solicitar tamén que ao servicio, que a limpeza das vilas rúas se estenda tamén até o barrio da estación, que parece ser que non chegan ata esa zona. Queixas na parada de taxis ou de buses e de tren, que moitas veces non teñen servicio de chamada e non teñen capacidade de chamar os taxis, e os taxis pasan para ali, que pode ser comprensible. Entón, é un robo que se tente buscar unha solución a ese tema. Que decido dar limpeza tamén na estación, porque supoño que algún pasaría cara a San Pablo por a carretera, a acera intransitable para... Para aldeas ou de... No, de las landas, que ocupan toda a acera, eu creo que unha señora mayor que veña por ali camiñando, como non se ha cuidado, resbala e pode pasar sin querer. Creo que está limpando a Xunta. Sí, eu vimos arriba, porque sabía ata onde irán chegar, me levan 2 ou 3 días limpando. Sí, eso. Quería recordar que o tellado do Matadoiro Vello sigue con está cambiada a viga e igual se vai estropear, é moi probable. De momento, por desgracia, non está chovendo, pero por desgracia, por suerte vai eso completamente. Está entendido. Quería preguntarle a que criterios se segue para a cesión de locais municipais, é dicir, para prestar locais que son propiedade do Concello, se existe algún criterio e se non, se podemos traballar na súa redacción e na súa publicación. Vale. E despois recordar que, tal e como modificamos a representación na fundación da Terra de Sigueiro, temos que modificar tamén na comunidade de Terras do Avia, porque entraría outro concelleiro en función ao acordo que temos aí. Eu sei o dixo. Digo porque ten que ser un acordo pleno. As preguntas que me fixo con respecto ao criterio que seguimos. Sí, pero... O criterio que se seguía normalmente era que dependendo do local, dependendo do jogo, había unhas normas ou outras. Eu normalmente o que fago é poñerme en contacto con unha persoa que está de responsable nese todo para decidir se sí ou se non, pero creo que isto xa non é sostible porque hai veces que hai problemas
pero iba a decir que aquí en Ribadavia, por eso iba a aclarar, en Ribadavia solo temos un que pode estar a disposición, que é o que ten que seguir máis ou menos é deixarlo sin uso de estar sempre ocupado, cando teñen alguna actividade, que é o que non sei, máis non todos. Vale, sí, entendido así, pero eu entendo por que Pero é outra cosa. Sí, sí, ahora o Concello hasta Luxa, xa che digo, que era o que faltaba, pero era algo que os novos párrocos se deron conta, con habilidade. Ou un banquillo máis. Recórdame unha pregunta, porque non a teño anotada, en unha... A ver se é a limpieza da Regiña. A limpieza, sí, a da estación se trasladou a... eu non teño constancia se se... Eu ante falando dese tema, estamos... Eu que se lle trasladou ademais a limpeza que hai dentro e todo o demais. Ese tema concreto tamén o fai. Que parece ser que mellorou bastante, polo que eu entendí. Me deron a entender, pero a verdade é que non sei. César ou Celso? Vamos a ver unha cuestión, unha serie de notas. En primeiro lugar, nos gustaría acercarse o día 1 de novembro, entonces pedimos ao goberno que presente todos os cementerios na medida do posible para... Deben quedar dous, o resto xa están todos. Un robo, simplemente, para que se teña presente. En o caso concreto do desampaio, que se teña cuidado que en outros anos algunha pedra saltou no entorno de Saragoza e lle digo algún coche. Ter cuidado. Simplemente porque non está... Na primeira necesidade. Despois, bueno, estás a cometer unha obra de reforma do teito da igrexa de Esposende, que está, non sei se está rematada ou a antes de rematar, entonces non que queremos rogar é que na medida posible se acometa tamén por parte do Concello, xa digo, na medida do posible, un adecentamento do entorno da propia igrexa. Acorde, evidentemente, a situación que se está vendo na Cabalica, que lo está quedando bastante ben, pois si se pode acometer tamén unha mellora do entorno. Despois, continuando pola zona de Sampaio, no camiño do río, que vai, unha vez que se baixa do Pendurado, o camiño todo que vai polo río Miño, aí hai un problema que as saídas de auga que se fixeron cando se reformou a carretera de Castrelo arriba, verquen cara abaixo e provocan roturas nos fluxos de terra, non, pero roturas de agua nese camiño. Entonces, a ver se se pode, pois, de algún xeito comunicarle, neste caso, a administración titular da vía, que ten que ser a Xunta, pois que acomete unha modificación nesas canalizacións de auga e na medida do que a competencia do Concello, se é posible, pois que se abaixe abaixo tamén no camiño. Despois, tamén en Sampaio, que se están facendo as obras de do parque, retirouse unha fonte dali, entón, simplemente, isto é serio medio en broma, que a fonte volva e non vai ocurrir como que a fonte dos Candinillos. Xa mo dixeron. Bueno, non ocurra como que a fonte dos Candinillos, que non sabemos onde foi a parar. Despois, bueno, xa se foi das autocaravanas e o cambio da feira, nos o que íbamos a insistir era na posibilidad de cambiar a feira, pero, como se dice que se está traballando en eso, xa deixamos. Adquiriuse un novo coche para o servizo eléctrico, nos gustaría facemos o rogo de que se lle poña rotulación do Concello para que se sepa... Está pendiente o tipo de rotular. Vale, simplemente plantear o rotular, porque así é unha forma de saber que un vehículo de servicio público e que está facendo unha labor de servicio público. E despois, xa por último, eu creo que remato, hai unha factura que se presentou por parte da empresa de servicios funerarios que ten que ver cun servicio que se fixo no ano 2015, que era un servizo de beneficencia, de que se había, de algún xeito, evidentemente non en papeles, pero si acordado verbalmente, que se fixera a cargo a empresa do servizo benéfico e que despois o Concello asumiría ese custe. Entón, agora parece
pediríamos que se manteña o acordo inicial do que nos dicen e que sexa o Concello quen asuma ese custo e, ao mesmo tempo, xa que traeremos para o mes que ven unha moción solicitando a creación dunha ordenanza para regular o que son os servicios funerarios de, non sei se chamamos de calidade ou sociais ou como sexa, para evitar que ocurran este tipo de cuestións. Nada máis. Coidolle o guante do que me parece máis unha boa idea, porque precisamente, ata onde eu sei, o problema ven derivado de que non existe esa ordenanza, e o problema ven derivado que a min non hai ninguén que me avale eso, porque comigo non falar, digo técnicamente. Outra cousa que chegamos a un acordo, evidentemente, pagamos. Creo que eso é o que digo aquí a familia sin empresa, porque evidentemente tamén quere cobrar. Eu entendo, pero me parece boa idea esa ordenanza, que, por certo, xa tamén se dixo. Ben, nada, certo. Falábamos da terceira reunión de Calero, ali aquele edificio merece un par de farolas. Cando cerra o chino aquele é o túnel. Un par de farolitas naquele edificio, agora hai que vecinos ali. Alá, o Muñoz Calero. No que se puxo... Un edificio que non, no que se puxo... Estaba aquí na lente de se ve, en casa cruce. O tipo de eso. A mí me... El día sí, pues, vamos a ver. César está tanto dereita, a mí dixeron un municipio que eu dixen, seguramente pensado, pero por si acaso foi municipio que eu xa está. Porque ahora a 7 da tarde da noite é da pena pasar por ali. E hai que facelo, se pode. Digo, con isto que parece que a veces os concelleiros e os cargos públicos non temos dereito. É formalitín. Bueno, depois, o tema da formales que falou ali o amigo do Roque, hai unha casa do centro de Rivadavia, hai que entrar a regulación e facer algo. Está en frente da Alameda. Salen os árboles por encima. Non ten tellado, salen os árboles por arriba, onde estaba o antigo barco do Vino. O sea, que se ia cortar os árboles, muchos de que nos árboles. De la Alameda ahora que ven zorros, e os turistas sempre veñen facendo fotillo ao castillo, e despois fai as fotachas agora. Entonces, solucionar. Aí hai o problema que dicimos. Este é outro problema, na casa esa que abandonaron en San Cristóbal tamén está analizada para fora, para ventanas, para as paredes. Ali foron limpiar. Claro, Que casa dice? unha casa que abandonaron aí. Pero donde? San Cristóbal. Non sabe donde. San Cristóbal. Sei tudo ali, pois ali paro. Eu preguntando cando. Hai mes e medio. Eu fui a semana pasada. Hai outra... Unha que dá ali onde vive o Truman, o pai do... Sí, por debaixo, sí. Eso xa limparon aí mes e medio. Pois non se vou estar. Noticias atrasadas. No, eu fui. Non sei a casa que era. Se o goberno está limpiando demais que limpar, que non ven. Aquele sitio por ali arriba. Agora non sei por que foi atrasado. Porque o primeiro pasado foi o mismo que hoxe. Cara. É non muito difícil. Tiña lá notado. Claro. Para que veas que se fixemos caso. Os canalóns das casas que agora vai vir o inverno empeza a chover, a Policía Municipal agora aquí que tamén non te mandan unha cartiña, porque pasa por alguna casa con identificar. As casas están cerradas, cando chove o canalón bota chava na cabeza e non te cae. Tomar nota e dar unha cartiña. O mellor é propietario que o fan, se non o fan, é máis difícil tomar medidas, pero bueno. Tres libretas. Quero falar tanto que non falo nada. Vamos, veña. Está toda a noite, veña. Mira que se van quedar despois para o mes que ven. Bueno, o caso é que non teñan feito, o resto da mesma. Bueno, gracias a todos. Agora pasamos do máquina dos cortos, por eso nos quedamos Son cortes de las casas. al corto. Porque tiña que marchar, non sei que aviso aí. Pero eu pensei que fora mal. Normalmente está.
Peña non lo aprobou. No, nosotros en contra por donde se dice.